Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. Vamos dar comenzo á última sesión deste plenario para este ano 24 e fora do orden do día, pero como primeiro punto do orde do día, por acordo unánime de todos os grupos con representación aquí neste plenario, vamos a agardar un minuto de silencio, de un lado por diputado desta casa, alcalde de Muíños, Rafael, e por outra parte por o crime machista ocorrido en Viveiro. Entonces vamos a facer un minuto de silencio conxunto por os dous, se lles parece. Bueno, pois ahora sí vamos a dar comenzo ao desenvolvemento da sesión, conforme o orden do día previsto na mesma. No primeiro punto do orden do día temos a aprobación da acta anterior correspondente ao 29 de novembro de 2024. Todas foron remitidas aos grupos. Se hai algún membro que queira facer algunha alegación, e do contrario, pois daríamola por aprobada. Ninguna alegación, por tanto, queda aprobada por unanimidade. No segundo punto do orden do día temos a adhesión da Deputación Provincial de Ourense á Federación Galega da Construcción, unha proposta do grupo de goberno, e neste caso defende a mesma a deputada e vicepresidenta Marta Novo. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, pois isto, como xa falamos na comisión correspondente, trátase de traer aquí a aprobación a adhesión desta Deputación á Federación Galega de Construcción, que é o principal interlocutor do sector da construcción en Galicia e que integra as 4 asociacións provinciais de empresarios da construcción, que son a da Coruña, de Lugo, de Ourense e de Pontevedra, así como tamén a Cámara de Contratistas de Galicia. É unha federación que leva traballando desde o ano 85, que ten, pois certa intendencia neste sector, que trata e analiza pois todo relacionado coa contratación pública, que publica indicadores anuais relacionados coa contratación de todas as administracións, e aquí, como pois sendo unha administración que obviamente fai contratación pública e que representa tamén aos concellos que tamén fan, por suposto, contratación de obras, pois consideramos conveniente adherirnos a esta federación, que, por outro lado, a federación pois puxose en contacto coas 4 deputacións para que se aderisen. Nos traémolo como, pois creo que somos os primeiros que o tratamos que o traemos a pleno para facelo. Unha cuota de 500 euros ao mes, e creemos que nos pode, aparte de
pois do que fan eles habitualmente, que eses indicadores que publican e que están na súa páxina, ademais que teñen unha páxina web na que teñen os seus informes anuais, que son bastante completos polo que eu estuve vendo, tamén logo estar adheridos pois poden facer certos informes que lle poida pedir esta Deputación relacionados coa obra. E nun momento como estamos hoxe, no que é clave pois a realización de obras, sobre todo relacionado coa vivenda pública, pois creemos conveniente adherirnos a esta federación. Así que eu espero as súas consideracións e agardo que o podamos levar a cabo e que se aprobe de forma unánime. Moitas gracias. Moi ben. Democracia, sí. Bueno, nosotros nos vamos a abstener, más que nada porque hay muchísimas federaciones, no sabemos si le vamos a sacar partido o no a esta federación, esperemos que sí, y bueno, nuestra abstención es más que nada un voto de desconfianza, nada más. Gracias. Vale, gracias. Benega. Pois fíxense que no noso caso vámonos a absternos e casi un voto de confianza. O mesmo voto pode ser interpretable, non? Tamén me valeu para unha cousa, para saber que aos 51 anos teño que seguir facendo esforzos en lectoescritura, porque a primeira vez que o lin, confesaba outro día na xunta de voceiros, pensei que eran 500 euros ao ano, e despois descubrín que eran 500 euros ao mes, sí. No, estaba perfectamente escrito, pero na primeira vistazo que lle botei non me quedara claro. Polo demais, pois é certo, vamos a absternos porque tampouco temos clara a ventaxa que pode traer para a Diputación ou non, tampouco temos ninguna, a priorísticamente, porque desconfiar de que efectivamente vaya a existir algunha desventaxa nesta participación da Diputación, senón, lóxicamente, votaríamos en contra. E o que sí que pediremos no seu momento, unha vez fascurra este ano no que vamos a ser partícipes nesta federación, pois facer unha evaluación daqueles obxectivos que se cumpriran ou non para ver se há lugar, porque tamén é verdade que de mesmo modo que nos adherimos, na propia resolución aparece que podemos darnos de baixa en calquer momento se isto non fora non conqueriramos algún tipo de resultados a prol da Deputación de Ourense. Por lo tanto, como indicaba anteriormente, a nosa postura vai ser a abstención. Nada máis e moitas grazas. PSOE, sí. Sí, bos día a todas e a todos e benvido ao público que temos hoxe na sala. Ben, o noso voto tamén vai a ser a abstención, tamén un voto positivo, neste caso unha abstención en expectativa, pero eu sí que quería decir unhas cuantas cousas a raíz da documentación que se poido analizar presente no expediente, é dicir, no expediente o que hai son os estatutos e está un informe de intervención e a proposta que se levou á comisión. Non hai ningún documento máis, entonces, en base a esa documentación, o argumentario que eu vou a presentar a continuación. Ben, según os estatutos da Federación Galega da Construción, hai dous tipos de asociados, membros de pleno dereito e membros adheridos. Os membros de pleno dereito son as 4 asociacións provinciais de empresarios da construción máis a Cámara de Contratistas de Galicia. E a Diputación de Ourense, na súa adhesión, farao en calidade de membro adherido e non como membro de pleno dereito. Eu entendo así que, como aparece tanto na documentación que se nos presentou como a posibilidade que hai nos estatutos. E segundo os estatutos, isto supón unha serie de limitacións importantes que afectan a capacidade de influencia e participación. Primeiro, hai unhas limitacións dos membros adheridos, falta de dereitos con respecto aos membros de pleno dereito. Os membros adheridos non gozan dos mesmos dereitos que os membros de pleno dereito, e valga a redundancia. A Deputación non vai ter representación directa nin na Asamblea Xeral nin na Xunta Directiva, según os estatutos. Estoume remitindo todo o tempo os estatutos. Non vai participar nas decisións clave da Federación, como relativas a orzamento, modificación de estatutos, disolución, etc. Non vai poder votar nin influir na elección de cargos directivos ou na adopción de acordos relevantes para a Federación. A relación dos membros adheridos coa Federación, como vai a ser o caso da Deputación, queda regulada por un acordo de admisión e depende da vontade da Xunta Directiva e da Asamblea Xeral. Isto implica que a Deputación non terá un rol relevante, senón máis ben unha participación subordinada,
quedando supeditada ás decisións dos órganos de goberno dominados polos membros de pleno dereito. Logo vai haber, entendemos, unha falta de beneficios claros e concretos, aínda que sí que no informe se nos dice que hai unha serie de beneficios, nos estatutos non dice nada ao respecto. Nos estatutos queda un carácter ambiguo dos servicios ofrecidos en un artigo 7 dos estatutos, aínda que os fins da federación inclúen a promoción do sector, a innovación, a formación e a prevención de riscos laborais. Segundo os estatutos, repito, non existe un compromiso específico cara aos membros adheridos. Pola documentación que se nos entregou ou polo informe que se hai da intervención e pola proposta que se levou á comisión, sí que parece que hai máis beneficios, pero, dende logo, dos estatutos non se desprende tal cousa. Por lo tanto, isto dificulta garantir que a Deputación obtería unhos beneficios tangibles. A relación coas administracións públicas, aínda que os estatutos destacan a interlocución coa administración autonómica, coas administracións locais, nos estatutos non queda claro como esta actividade beneficiará directamente a unha administración pública como a Diputación, que xa tamén dispón de ferramentas e recursos propios para xestionar intereses do sector da construción a nivel provincial. Dende logo, no expediente ao que tuvemos acceso, repito, non se atopa ningún destes beneficios. Logo, con respecto aos compromisos económicos, as obligacións financeiras que vai a ter a Diputación, según os estatutos, volvo a repetir, non teñen unha contraprestación en dereitos. Os membros adheridos están suxeitos ao pago de cotas e posibles derramas, que eso tamén o dice no artigo 34, pero sin ter os mesmos beneficios que teñen os membros de pleno dereito. E isto supón tamén unha desventaxa evidente para a Diputación, xa que estaremos a financiar a Federación sin obter un nivel de participación acorde coa aportación económica. Tamén vai haber un impacto na autonomía institucional. O carácter vinculante dos acordos, é dicir, os acordos que se tomen na Federación vinculan a Deputación como membro. Aínda que a Federación garante a autonomía dos seus membros, os acordos que afectan o interese común da Federación son vinculantes. Isto pode limitar a capacidade da Deputación de Ourense para tomar decisións autónomas en áreas relacionadas coa actividade da Federación, quedando suxeitos a políticas ou estratexias definidas polos membros de pleno dereito, e mesmo chocar por existir posibles conflitos de intereses nalgúnha decisión que tome a Federación. En conclusión, vai haber unha representación limitada. A Deputación, ao adherirse como membro adherido, non terá representación nos órganos, falta de influencia na toma de decisións, un compromiso económico con un retorno dudoso, eses 6.000 euros que aportaremos ao ano, posible incompatibilidade coa autonomía institucional. Pode haber certas decisións nas que haxa un choque entre o que decida a Federación cos intereses da provincia de Ourense. Carencia de beneficios exclusivos para as administracións públicas e logo un apunte máis que sería referido ao terceiro apartado do acordo que traemos aquí, que se trae aquí hoxe, que dice, desde logo, en ningún artigo dos estatutos se contempla que os membros adheridos formen parte de ningún órgano de goberno da Federación, nin da Asamblea Xeral, nin da Xunta Directiva, nin da Presidencia, polo que o apartado 3 do acordo que se trae hoxe aquí, no que se propón nomear un representante desta institución na Federación, dende logo os estatutos non parecen contemplar tal cousa. Bueno, en todo caso, o noso voto vai a ser a abstención, e tamén é certo, como apuntaba o voceiro do BNG, que os estatutos permiten o abandono da mesma en calquera momento. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Moitas gracias. Bueno, eu vou por diante que hai que ter claro que para que isto salga adiante hai que ter maioría absoluta, non valen as abstencións, Quero dicilo, que nós non temos maioría absolutamente, está claro. O sea que necesitamos, as abstencións non valen, vale? Hai que ter maioría absoluta, co cual hai que os que se absteñan para que isto salga adiante non sirve. O sea, hai que ter algún voto a maiores para que poida sair. Eu reflexiono en alto que levo aquí pouco tempo, algúns dos que están aquí levan bastante máis tempo e seguro que levan votado bastantes máis veces que a min, que vai a ser creo que a primeira vez que voto a adhesión a unha federación deste tipo, como hai outras. Hai outras, estamos adheridos á Federación de Embalses, á Federación de outras, bueno, varias, 4 ou 5 máis hai. Entón, eu o que quería destacar aquí é que isto se fai coa idea de
bueno, pues de sacar algo en positivo, igual que se fai, se quita, o sea, igual que o aprobamos e este ano non vemos pois certa que lle sacamos certa, bueno, por rentabilidade, pois nós mesmos somos os primeiros que non estamos, miramos cada céntimo, vos lo aseguro, somos os primeiros que non vamos a digamos, a derrochar cartos. Entón son 500 euros ao mes, ao final creo que, bueno, pues vamos a probar a ver que tal nos sale e, bueno, pois vendo na situación que estamos hoxe relacionada coa obra pública e pois creemos que podemos bueno, pois sacarlle certa rentabilidade. Igual que, por eso vos digo, necesitamos a maioría absoluta, así que, bueno, pois si podedes posicionarmos na seguinte quenda, pois mellor. Gracias. Gracias. Democracia Sana. Señora Marta, no se preocupe porque nosotros lo que estamos haciendo aquí es intentar que la Diputación funcione de la mejor forma posible. A mí no me importa para nada cambiar mi voto porque si vosotros creéis que esto va a beneficiar a la Diputación, yo cambio mi voto. Espero que este voto de confianza que os vamos a dar pues sirva para algo. No hay ningún problema, por supuesto. Muchas gracias. Bloque. Bueno, pues neste caso, Democracia Orensana libéranos xa da disquisición que nos plantexaban, fíxense vostedes. Pues nada, nos manteremos o noso voto. Vale, vale. Sí, vale. PSOE. Sí, bueno, liberados deste cáliz. Non fixen mención antes, porque o tempo se agotaba tamén, a páxina web. Eu creo que estaría ben que a páxina web tamén tuvera algo máis de transparencia, a páxina web que ten a Federación, sobre todo en cuanto a datos que aportan xa que vamos a entrar como unha institución que, bueno, pois a transparencia é un dos nosos pilares de funcionamento, pois tamén se lle debería de pedir que houbera algo máis de transparencia aí, e eu creo que, me imagino que si hai ese acordo previo ou esa intención de que a Diputación forme parte activa desa federación, pois o lógico é que eses estatutos tamén se modifiquen logo para que a Diputación ou as Diputacións, se van a entrar as 4, teñan tamén esa posibilidade de participar activamente na vida da Federación. Por lo tanto, pues repito, o noso voto sigue sendo a abstención, pero unha abstención proactiva. Gracias. Bueno, pues nada. Pues, ¿quieres? Vale. Pues nada, vamos a proceder a votación. A favor. Además entendo que abstención, os dos grupos. Moitas gracias. Queda aprobada a adhesión. Pasamos ao terceiro punto do orden do día, que é o expediente número 924 2024 de modificación das bases de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense. Ten a palabra Marta Novoa. Gracias, presidente. Pois, bueno, isto trátase de modificar simplemente as bases de execución por, bueno, pois co motivo de que un concello, o Concello de Ríos, pediu cambiar o que era o título o nome dunha subvención nominativa que era o Plan Piloto de Comunidades Enerxéticas por 5.000 euros. O Concello de Ríos fixo en tempo e forma, solamente que hubo un erro aquí, non se modificou a raíz de que o Concello o solicitou, pois aquí non se cambiou en tempo e agora houve que traelo, analizando a documentación e vendo que o Concello se presentou en tempo, pois houve que facelo agora neste momento. Simplemente pois é cambiar o título por melloras no alumeado público municipal con mesmo importe de 5.000 euros. Moitas gracias. Democracia Orensana? Non. BNG? Non. PSOE? Non. Bueno, pues nada. Entonces, votamos. ¿A favor? Gracias. Queda aprobado por unanimidad. Ben, pasamos ao cuarto punto do orden do día. Neste caso,
a cesión gratuita da parcela Nome a Rocha, bueno, con número de referencia catastral que consta aí, polígono e parcela, predio registral no municipio de Bande, a favor do Concello de Bande. Ten a palabra a nosa portavoz Patricia Torres. Buenos días, me acabo de dirixir a comunidade que está aquí presente de Xordos. Buenos días, teño que aprender e tamén, por suposto, os membros da plataforma Procap aquí asistencia e desexarvos feliz Navidad. Bueno, ahora, despois deste guiño hacia a comunidade de Xordos da nosa provincia que está aquí presente, pois continuamos co punto. Neste caso, pois, isto inclúese dentro do plan REA Termal que levou a cabo a área de benestar e neste caso pois a Deputación de Ourense por un lado comprou unha parcela e levou a cabo a obra que estaba incluída dentro dese plan que era o desenvolvemento dunha obra de autocaravanas. Unha vez que se fixeron todos os trámites, cedeuse o que é a obra ao Concello de Bande, pero non a cesión dos terreos. Polo que neste caso traes aquí a petición do Concello de Bande a cesión dos terreos por 30 anos para que podan levar a cabo a actividade, neste caso, nesta zona tan importante a nivel arqueolóxico da nosa provincia. Nada máis e grazas. Moitas gracias. Democracia non. Bloque. Manifestar que o noso voto vai a ser favorable porque además entendemos que é o lóxico que efectivamente o titular do que é a área sexa o titular ao mesmo tempo polo propio bo funcionamento, mantemento, etc. Neste caso que a titularidade, que agora mesmo era da Diputación Provincial do que era a parcela, non así do que sería as propias instalacións que sexan o mesmo titular e que sexa o Concello de Bande. Por lo tanto, o noso voto vai a ser favorable, por suposto. Gracias. PSOE? Quen intervén? Non intervén. Vale. Algunha intervención máis? Non. Bueno, pois entonces pasamos a votación. A favor? Por unanimidade, queda aprobado. Vamos ao punto 5 do orde do día, que é o programa de colaboración cos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia de Ourense para a realización do censo de instalacións e emplazamentos con amianto dos seus municipios, así como a asistencia para a elaboración do calendario e planificación para a retirada nos de carácter público municipal no período 25-27. Ten a palabra para expoñer este asunto en primeiro termo José María Lago, o diputado. Moi bons días a todos, bons días ao público asistente, como dixo a miña compañera Feliz Nadal. Según a Lei 7 do 2028, as institucións públicas teñen que ter un censo de instalacións con amianto nas cubertas en todo antes do 2028. Con ese motivo, traemos a tecnoloxía actual e a través de drones e con inteligencia artificial, coa IA, e a través da empresa da provincia xestionaria que é a Ourense, traemos a consideración do Pleno un convenio no que se fará unha elaboración do censo con carácter preliminar de instalacións de emplazamento público-privados con amianto mediante análisis de imaxes de satélite e de SIX e cribado dos mesmos con traballos de campo, nos de carácter público, priorización do inventario en función do risco de exposición consonante ao documento técnico oficial directrices para a retirada do amianto creado polo Instituto Nacional de Seguridade no Traballo, contratación dunha plataforma con visor web para o xerar coñecemento do inventario con caixa de suxestións que podan alimentar e actualización do mesmo, proposta dun calendario de planificación para a retirada de amianto e instalacións con amianto de instalacións e emplazamentos municipais de carácter público e unha asistencia técnica para a variación previa e elaboración dos pregos de condicións técnicas para os traballos de retirada e xestións de MCs planificados polo Concello. Tería un custe suportado pola Diputación para a elaboración do censo e despois tería un custe total pros concellos do mantemento da páxina web de 349,90 euros pos de maiores de 5.000 habitantes, de 2.000 a 5.000 de 174,95 e pos menores de 20.000 123.
Isto é un servicio que se lle prestará a todos os concellos, unha problemática bastante grande hoxe en día. Gracias. Moitas gracias. Democracia non, Benega. Sí, pois este é un tema que efectivamente afecta de xeito directo aos concellos. É unha legislación que é de aplicación, que en realidade os concellos teríamos que estar traballando neste tema. Tamén, ao mesmo tempo, eu creo que é importante indicar que o amianto que está presente en moitas das cubertas de fibrocemento e en outras instalacións que existen nas nosas construccións habitualmente, tiña un período ata un ano e a partir de aí, ademais, que en realidade a perigosidade derívase en boa medida de cando se fan traballos sobre ela ou o propio deterioro, non? Eso é o que pode facer non a mera presencia, e eu creo que eso é importante tamén que a cidadanía o coñeza para non crear tampouco unha alarma que pode resultar exagerada, non? Pero, bueno, a legislación efectivamente nos obriga os concellos, as administracións públicas en xeral, a facer este censo de instalacións, o que se vai facer mediante unha capa de fotografía aérea, visualizar aquelas que efectivamente existen no concello e a partir de aí ir a unha determinación máis exacta das públicas e en concreto das que son municipais. E tamén dentro desto o que quixen entender é que vai haber unha priorización daquelas que efectivamente presentan ese perigo inminente ou aquelas que están de alguna forma encapsuladas ou non presentan este perigo e, polo tanto, non é tan fundamental, tan importante facer esa retirada, porque se nos poñemos agora mesmo a retirar todas as cubertas de fibrocemento que temos na provincia de Ourense, seguramente sería algo absolutamente inasumible desde un punto de vista técnico e desde un punto de vista económico. Entón, eu creo que aí é importante tamén este estudio nese sentido. Por outra banda, é algo de libre adscripción, é dicir, que os concellos poden ou non adscribirse a un servizo que neste caso se oferta da Diputación, co cual o consideramos positivo, porque sí que vai permitir que moitos concellos pequenos especialmente podan adherirse e facer algo que legalmente é obligatorio, pero que como tantas veces nos acontece aos concellos, nos obrigan pero non nos dá a financiación para executalo, co cual queda aí no albur, porque sí, está ben facelo, pero como o facemos ou quen non lo fai? Bueno, un pouco entendo que é o obxectivo deste programa de colaboración. Por lo tanto, dentro do Bloque Nacionalista Galego vémolo positivo. Eso sí, tamén é certo que nos quedamos ca idea de que isto abre unha espita e é que a continuación como se vai abordar naqueles casos que se termine que é preciso retirar eses estellados de fibrocemento, como se van a asumir eses costes, porque van a ser unhos costes moi importantes e que, dende logo, para moitos concellos vai ser complexo, un pouco en función das unidades que saian, tomar as medidas necesarias para esa retirada e sustitución dese material. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Gracias de novo, presidente. Ben, pois nós o manifestamos na comisión. É unha medida esta moi positiva, dende logo vai axudar a todos os concellos da provincia a facer ter esa relación de instalacións e de edificacións que están afectadas polo amianto, que non polo fibrocemento. Eu creo que hai que deixar clara a diferencia entre fibrocemento e amianto, porque hasta ahora o fibrocemento non é máis que unha mezcla entre de cemento, auga, area e unhas fibras que hasta o ano 2000, 2002 eran unhas fibras de amianto e a partir desa fecha son fibras de celulosa, co cual sigue habendo no mercado produtos semellantes que cumplen perfectamente coa legislación. En todo caso, teño aquí de diante unha acta de un pleno desta Diputación do día 27 de xaneiro do 2017 na que o Grupo Socialista daquelas presentara unha moción na que, entre outras cousas, que por certo se aprobara por unanimidade, na que, entre outras cousas, se propuña aprobar un convenio marco ao que se adheriran os concellos da provincia co fin de realizar un inventario das construcións de titularidade das entidades locais que conteñan amianto. Es decir, levamos 7 anos a que se aprobou isto, que se tomou esa decisión aquí e que non se levou a cabo ese
ese inventario. En todo caso, pois nunca é tarde e agora quizás acuciados pola Lei 7/2022 estamos aquí para aprobar esta medida. Xa se falou dos peligros do que é o amianto pois para a saúde. Eu simplemente sí que quero aquí facer abrir outra espita ou abrir outro camiño, que é que ahora mesmo vamos a facer este inventario de instalacións públicas, de instalacións municipales e de edificacións, etcétera, onde haxa presencia de amianto, pero claro, temos como límite o ano 2028 tamén para retirar aquelas perigosas, pero hai que recordar tamén que a lei dice que no 2032 deberían de estar retiradas as instalacións ou as edificacións que conteñan amianto privadas no 2032 e ese sí que vai a ser un mundo moito máis complicado para o que as administracións públicas sí que deberíamos, e eu creo que habrá que pensalo, tomar algún tipo de decisión ou algún tipo de iniciativa, pois facendo campañas informativas. Hai varias comunidades autónomas xa en España que puxeron en marcha programas con axudas, subvencións, etcétera, para particulares que de algún xeito pois xa están tendo algún resultado. Aquí en Galicia, con respecto a privados, sí que hai algunha axuda por parte da Xunta de Galicia, pero sobre todo cando se fan rehabilitacións, aproveitando que se fai a rehabilitación da vivenda, sí que dan unha axuda para a retirada do amianto, pero non hai unha axuda genérica exclusivamente para a retirada do amianto. Por lo tanto, eu tamén quero lanzar aquí pois esa que quede aquí esa incógnita de a ver cando a despexamos ou como podemos axudar a despexala desas posibles axudas ou esas posibles campañas que se poidan facer para que os particulares tamén pois empecen a concienciarse de que aquelas edificacións ou aquelas instalacións que conteñen amianto dun xeito que poida ser perigoso, que se catalogue como perigoso, que hai que retiralo e que habrá que darlle algún tipo de axudas. Simplemente un dato final que, buscando algo de información ao respecto, o Consello Xeral da Arquitectura Técnica de España ten tasado ou ten calculado que máis ou menos quedan 2,6 millóns de toneladas de amianto por retirar en España, que é unha cifra moi elevada. Moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos ao segundo turno de intervencións. Bos días. Como dice o diputado do BNG, a priorización farase según a cercanía a colexios, a lugares de pública concurrencia e aproveitando moitas veces as reformas. Como dizo o diputado do Partido Socialista, e notase que é un profesional do tema, non todos os fibrocementos son malos e siguen usando hoxe en día. A tardanza en traer isto tamén ven derivada de a tardanza que sacou o Instituto Nacional de Seguridade e Saúde no Traballo das directrices para facelo. Hasta ahora era obligatorio, fixo a lei que non se dotou orzamentariamente como mutas, e a aprobación das directrices de como facelo foi no mes de junio deste ano, do 2024, co cual hasta ahora tampouco tiñamos unha ferramenta clara de o que se debía facer e como se debía facer. Ahora que temos é cando se pode traer. Moitas gracias. Gracias. Democracia, entendo que non. BNG, tampouco. Non? Nada máis. Vale, perfecto. Pois entonces pasamos á votación. Por favor. Vale. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto 6, da modificación da Ordenanza Provincial Reguladora da Prestación do Servicio Intermunicipal de Recollida, Transporte e Eliminación de Residuos de competencia local, prestada pola Diputación de Ourense en réximen de competencia delegada. Ten a palabra para a exposición desta proposta José María Lago. Como recientemente se aprobou neste pleno a modificación da ordenanza fiscal da recollida do servicio de basuras, hoxe traemos a modificación da ordenanza de regulación do traballo. É unha modificación, como xa falamos nas comisións, é unha ordenanza viva que vai a ter modificación seguramente nos próximos anos, porque vanse dar moitas casuísticas que
intentáronse desde a área adiantarse, pero muitas outras non van a surgir nos seguintes anos. Unha das cousas máis importantes que trae esta nova ordenanza é o tema da inspección e, sobre todo, o tema tamén de como se vai a sancionar e o réximen sancionador que vai haber a través dela. Os obxectivos desta será reducir a xeración de residuos en cantidade e perigosidade, promover a correcta separación en orixen, avanzar no tratamento en orixe e de proximidade frente ao centralizado que está hoxe en día, incrementar a recollida separada, a preparación para a reutilización e a valorización de residuos no conxunto da xestión dos residuos municipais, reducir a presencia de residuos reciclables na fracción resto e de residuos impropios nas fraccións reciclables, co cual teremos unha baixada na entrega a Sogama, co cual seguramente tiñamos unha baixada fiscal nos próximos anos, limitar a disposición da fracción resto dos residuos municipais e mellorar o estado da limpeza e calidade do servicio público. Nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Solo por decir unas palabras para que se note que estamos aquí. Felicitar al señor Bernardo y a mí, porque creo que por primera vez en España van a implantar una ley en donde reciclar los envases se va a pagar. Que yo no sé qué opina el señor Bernardo, que es un experto en la recogida de lixo, pero hasta que no empecemos a pagar por ensuciar y a cobrar por limpiar, creo que el problema de los residuos no se resolverá. Espero que vayamos en esa onda. Muchas gracias. Moitas gracias. Precisamente vai a contestar o señor Bernardo. Bloque. Bueno, pois nada, eu gracias pola consideración de experto, que sí que levo o mellor 21 anos pelexándome con isto, entonces ao final vas vendo no día a día a cantidad de problemas. E tamén hai que decirlo, non? A pouca concienciación cidadán que existe. Existen cidadáns que están concienciados e que o fan moi ben, pero evidentemente isto ten tres patas, incluso poderíamos decir, non? Por un lado a administración, neste caso a Deputación de Ourense ou os concellos, que temos a obriga de poñer a disposición de toda a nosa cidadanía e as nosas empresas un sistema áxil e cómodo para poder efectivamente facer a separación dos nosos residuos, as empresas que teñen que facer un traballo enorme no que é a reducción, para empezar, non? Que é algo que se está traballando moi pouco, todos sabemos eso de que para comprar unha galleta compramos 5 paquetes antes de chegar á galleta, non? Parece unha carreira de obstáculos e iso non ten absolutamente ningún sentido a día de hoxe. Incluso a lei prevé que unha boa parte das superficies comerciais teñan produtos a granel, o cual a día de hoxe non se está a cumplir, é evidente, non? Vamos ao supermercado e vémoslo perfectamente. E despois, por outra banda, o que comentaba o voceiro de Democracia Orensana, algo que levan aplicando no resto de Europa dende fai moitos anos, que é algo que se facía aquí en tempos, simplemente cando ibas ca botella de gaseosa ou de sel á tenda e che daban cartos a cambio de devolvelas, non? Resulta que eso nos fixemos tan modernos que en vez dese sistema, era un sistema no cual iba un contenedor, desaparecía e teóricamente Ecovidro, Ecoembes pagaballe algo. Unha cousa que todos entendemos perfectamente que no resto de Europa teñen uns datos moito mellores. No resto de Europa tampouco vou a xeralizar, non? Austria, Alemania, os países de Norte de Europa ten uns datos moitísimo mellores en canto a recuperación de envases, porque ti vas á tenda, pagas máis casi polo envase que polo contido, e cando devolves devolvenche ese importe e entonces non hai unha botella tirada en ningunha esquina. Vamos, os nosos montes son un bon exemplo do que non se debe facer. Non vas dar unha volta e xa non vos digo moitas veces despois dunha camiñada, que resulta que aparecen por ali as botellas estradas por todos lados. Dice, home, por favor, levémolas onde temos que leválas. Pero é certo que si, ademais de dicirche que o fagas ben, che dan 40 céntimos por esa botella, parece que non, pero a xente seguramente se sinte máis incentivada. E parece ser que como o estamos facendo tan mal, porque isto é o resultado de facelo tan mal, non? A recuperación, agora por fin o Goberno do Estado vai a obrigar a que efectivamente se poña en marcha procesos de pago por recuperación, que é o normal e o que se fixo toda a vida. Isto era simplemente un tema da presión que existía.
No tocante o que a ordenanza, eu xa trasladei que entendíamos que era correcto, que era algo vivo, incluso, bueno, outro día me dixeron que se iba a facer esa pequena apreciación respecto da aportación que fixen, que iba a ir reflexado aquí, que eso iría un pouco tamén en función do que se publicara na propia página web, en concreto era respecto aos composteiros comunitarios, porque tamén entendemos que é algo que vamos a ir experimentando, porque tamén para esta Diputación e para os concellos, incluso para a ciudadanía, é algo novo, non? Respecto do tema das posibles bonificacións. E con carácter xeral, pois, entendemos que é unha ordenanza feita por xente que sabe desto, xa outro día o comentei tamén, os parabéns ao equipo técnico que a redactou, e que ten esa función, por unha banda, de deixar claro como hai que facelo, e por outra banda tamén esa outra parte importante, chegados a un punto que a de inspección e sanción se a xente mediante a educación e a formación non é capaz de asumir eses compromisos que deberíamos ter todos xa de partida, non? Por lo tanto, bueno, o voto do Bloque Nacionalista Galego vai ser favorable a esta ordenanza. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Partido Socialista. Ben, bo día a todos e a todas. Para nós, como xa adiantamos hai tempo, así avalou tamén a Comisión de Seguimento, para nós é unha boa ordenanza, creo que este é un bo traballo que está feito, pero é certo que nace con algunhas eivas. O tema, por exemplo, dos locais comerciais, o tema tamén, por exemplo, que podemos ver o da inspección, onde vai haber moitísima dificultade, vamos a toparnos nun escenario onde non sabemos como afrontalo, é certo que é escasa, eso sí, xa o sabemos xa, pero dende logo, pois, vamos a camiñar e vamos a aprender dende logo e vamos a ter que mudar, porque efectivamente isto é un documento vivo. Si hai unha cousa que queremos urxir dentro do Partido Socialista, que é que seguimos mantendo unha falta de formación e de campañas en canto á reducción en orixe. Penso que é importante que canto antes sexamos capaces de chegar a xente, de que a xente, pois, por exemplo, no caso dos composteiros domésticos, pois a través de boas prácticas sexamos capaces de reducir en orixe, pois, como digo, eso é o gran obxectivo que debemos ter, e dende logo está este traballo que se está a facer e o que se pretende, pois non ten cabida se non se forma a xente, porque vemos que se non, a xente non vai cambiar por unha norma nin por un incentivo. A xente necesita, pois, concienciarse, necesita formación, e eu penso que é algo que coxeamos nesta provincia, polo tanto, quen ten a competencia delegada, neste caso a Diputación, e para nós sería importantísimo que se comezara xa a traballar, que tamén se recupere na página web, dende logo, pois ese apartado que había antes de formación na compostaxe, pero dende logo que se traballe ca veciñanza, cos concellos, para que entre todos sexamos capaces de chegar e cumprir os obxectivos que nos marcamos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, sí. Solo dúas cousas. Unha é o que falaba o voceiro de Democracia, Bernardo, que avanzar para volver a descubrir que os nosos ancestros non o facían tan mal e que temos que volver o de antes. Despois, por outra parte, é o que dicíamos, isto é unha ordenanza bicapa. Xa agora, ca nova legislación que vai a salir do pago por recuperación, vamos a ter que modificala seguramente o ano que ven e incluirase todo o que surja. Tamén estamos traballando na formación a través da área, faránse campañas durante o ano para que a xente se conciencie e sepa. Tamén na nova, cando se manden os novos recibos, tamén irán algunhas notas onde atopar información, porque ao final os primeiros recibos van a ser cartas certificadas e todo o mundo vai a recibila e vai a lela, entonces xa saberán onde hai, e trasladar para recuperar esa formación a través da página web, que trasladar aos seus servicios técnicos da casa para que se poda volver a facer o antes posible. Moitas gracias. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Sí, Bloque. Eu son unha brincadeira, non quero quitarlle méritos a Rafa. O voceiro da Democracia de Rafa ás veces delega en min, pero é un tema moi puntual. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Nada máis, ninguna intervención máis, por lo tanto, procedemos a votar. Venga, a favor.
Vale, queda aprobada por unanimidade. Bueno, termina a parte resolutiva e vamos ca parte de mocións. Empezamos con unha moción conxunta para o apoio á xestión pública e directa do CAP de Ourense. Para iso damos a benvida ao público, neste caso familiares, dos futuros residentes. Como esta moción é de... Bueno, igual que damos a benvida aos representantes pois xa lle demos antes polos compañeiros, e aproveito tamén para darlle da Asociación de Sordos que nos acompañan tamén aquí. Moitas gracias. Pero neste caso vamos con esta moción conxunta, unha moción que está asinada por os 4 grupos con representación neste plenario, nesta corporación, que, por lo tanto, o texto está asumido por todos os grupos e tamén de común acordo deixamos que a intervención que nos corresponde, a primeira intervención que nos corresponde aos grupos, a faga un ou unha representante do CAP a quen eles designen. Para iso, pois, que se identifique e pasa a ocupar va a intervenir desde ese escaño que lle indican ahora mismo, efectivamente, que está vacío. Tense que identificar, non? Bos días, mire, primeiro ten que identificarse. Sí. Sí. Bueno, hola, bo día. Chámome Eva Gutiérrez, son membro da plataforma ProCap. Moi ben, perfecto. Algún dato máis, señor secretario? Non? Vale, pois ten usted a palabra por un término de 8 minutos. Moi ben. Hola, bos días a todos e todas. Como xa dixen, chámome Eva e son nai dun neno de 17 anos que se chama Xavier. Tamén son membro da plataforma ProCap, como xa dixen. Quixera primeiro explicar o que significa ser nai dun neno especial, dun neno con discapacidade. A miña vivencia é igual que a de calquer pai ou calquer nai que están hoxe acompañándome, con pequenas variacións segundo o diagnóstico, pero cos mesmos sentimentos. Cando nacen os nosos fillos, esperamos, desexamos, un meniño que non sufra patoloxía algunha, polo menos nada que non se poda solucionar cunha mínima intervención médica. Cando isto non é así e nos comunican do seu grave problema, da súa discapacidade, comeza o noso calvario e, como non, o deles. Pasamos por fases de negación, confusión, rabia e ira, dor e culpa, tristura. A que lles recorda isto? Pois sí, a un duelo, porque é o que sufrimos, é o máis parecido a un duelo, por unha persoa miúda, polo noso fillo, que non é como esperábamos, que ten problemas serios, que en moitos casos son imposibles de resolver. Atopámonos soas. Ninguén do ámbito hospitalario é quen de acompañarnos, posiblemente porque non hai protocolos de actuación para estes casos. Ás veces, cando notamos que os nosos fillos non evolucionan correctamente, algúns sanitarios din que nos preocupamos demasiado e despois dámonos de bruces coa cruda realidade. Terapias, consultas médicas pasan a ser o noso día a día e atopamos nos pasillos do hospital a pais e nais que pasan polo mesmo. Aí sentimos a calor humana. Comeza a seguinte fase, a aceptación, o enfrentamento real á situación que temos entre mans, que é darlles aos nosos pequenos todo o apoio e todo o noso traballo. Dedicámonos en corpo e alma a eles. Establécese un vínculo que nunca desaparecerá e loitamos con e por eles cada día da nosa vida. É duro, pero tamén produce satisfacción. Unha satisfacción de que o que facemos o estamos facendo moi ben. O meu fillo non pode falar. Hai que darlle de comer, vestilo, duchalo, fregar os seus dentes, cambiarlle o cueiro e agora, como adolescente, afeitalo. Recoñezo que tiven que aprender. É a nosa nova aprendizaxe. Xuntos, el que nunca está quieto nin se move. Quere, en certo modo, axudarme, a súa mamá
e compañeira de loita do día a día. É un bebé de 6 meses, pero con 17 anos. Como xa dixen, terapias, consultas médicas, burocracias varias, pero a miña conclusión final e a dos pais e nais que hoxe están aquí é que os nosos fillos nos fan ver a vida desde outra perspectiva, porque son nobles, sen dobreces, sen maldade e, por riba de todo, loitadores. Comprenden agora por que estamos aquí? Comprenden por que seguimos loitando por un centro de atención a persoas con discapacidade público e de xestión pública e directa pola Xunta? Porque eles nos fixeron ser fortes e porque llo debemos. Despois deste ámbito sanitario, chega o proceso de escolarización, que tamén é moi complexo. E chegamos, despois de esta escolarización, aos 21 anos. Idade na que precisamos centros de día e ou centros residenciais, para que haxa certa continuidade nos seus coidados. Estas etapas, a sanitaria e a de educación, son responsabilidade directa da Xunta de Galicia cas súas correspondentes consellerías, a de Sanidade e a de Educación. Polo tanto, o proceso natural é que a Xunta de Galicia continúe asumindo a súa responsabilidade na atención aos nosos fillos, ca Consellería de Política Social, e non delegue algo tan sensible como é a discapacidade. Familias do Centro de Educación Especial Miño, dámonos conta de que na provincia de Ourense hai centros para nenos maiores dos 21 anos. Sí, privados, concertados, hai asociacións, pero non hai un servicio público. É dicir, non hai un centro de atención a persoas con discapacidade como nas outras provincias. E preguntámonos por qué. Estamos no ano 2016. A plataforma Procap nace nese ano e comeza esa andaina. Reunións na Xunta, unha manifestación multitudinaria en Ourense de apoio de todos os ourensáns, recollidas máis de 50.000 firmas conseguidas na rúa polos pais e nais, e incluso estivemos aquí defendendo o mesmo que hoxe defendemos. Todos os que naquel momento conformaban este foro apoiáronnos por unanimidade, e sei que hoxe vostedes tamén están connosco. Aquel día non estábamos tranquilos, hoxe sí, porque todos os aquí presentes defendemos o mesmo. Un CAP público e xestionado pola Xunta, igual co resto das provincias galegas, que en algún caso xa leva funcionando hai 30 anos. Debater a estas alturas o por que queremos isto coido que non é necesario. O único que nos importa é que Ourense, a provincia onde naceron os nosos fillos, a provincia que todos vostedes representan, non sexa diferente ás demais. Xa nos levan vantaxe nesta carreira, Non permitan que Ourense estea á cola de Galicia. Conseguir o CAP levounos tempo dabondo, demasiado. Agora xa está construído. Non nos demoremos máis. Os nosos fillos e fillas non teñen tempo. Estamos a piques de entrar no 2025. 9 anos pasaron. E hoxe sentímonos orgullosos de todo o conseguido até agora. Conseguimos un CAP público e de xestión pública e directa por parte da Xunta de Galicia, un compromiso que a Xunta de Galicia fixo cos nosos fillos e fillas. Pero agora a Xunta quere dar un paso atrás e privatizar ou concertar o servizo, esquecendo as súas promesas. Non podemos, non debemos permitir que isto suceda. Un CAP de xestión directa pola Xunta non só é unha necesidade para os nosos fillos, é unha cuestión de responsabilidade pública e un dereito das familias da nosa provincia. Somos a única, repito, a única provincia que non ten un, e temos que loitar para que a Xunta cumpra a súa palabra. Nós, como plataforma, como pais e nais, estaríamos dispostos e encantados de acompañalos á Xunta de Galicia a vostedes, aos representantes que vostedes elixan, a vostedes, señor presidente, para explicar con detalle
porque este obxectivo segue sendo innegociable. A responsabilidade da Xunta é clara e non imos deixar que se desvíen desta promesa. Non se trata só dunha demanda, senón dun dereito para os nosos fillos e fillas que merecen un servizo público de xestión directa e sen intermediarios privados que busquen beneficios persoais. Sabemos que este é un obxectivo común para todos os presentes e quizás xuntos logremos o que é o mellor para Ourense e non seguir sendo diferenciadamente inferiores ás outras provincias. Non podemos seguir sendo a provincia que se queda atrás mentras outras avanzan. No comezo da miña explicación dicen que o meu nome é Eva, a mamá de Xavi, pero hoxe tamén son Marisa, a mamá de Rubén, Mari Carmen, a mamá de Raúl, Ignacio, o papá de Dani, Isabel, a mamá de Gabi, Gloria, a mamá de Félix, e a nai e o pai de outros moitos nenos. E vostedes, hoxe e aquí, son os defensores dos nosos fillos e fillas. Eles teñen dereito a un CAT público e de xestión directa pola Xunta na nosa provincia, igual que nas outras provincias de Galicia. Por iso, non podo facer outra cousa que darlles as grazas. Grazas en nome de todas as familias da plataforma. Grazas por escoitarnos. Grazas por estar ao noso lado e por loitar connosco para que a Xunta cumpra as súas promesas. Non permitamos que se perda este dereito dos nosos nenos da nosa provincia. Moitísimas grazas. Moitas gracias a vostede e a todos os que representan. Bueno, pois como seguimos co debate, lóxicamente, este era o primeiro turno de todos os grupos e, por lo tanto, pasamos ao que sería o segundo turno de cada un dos grupos. En este caso, ser conxunta, vamos a empezar de menor a maior representación, si les parece. Empezamos por Democracia Ourensana. Solo para decir que creo que ya está todo dicho, felicitar a los miembros de la PROCAT y que tengan toda la suerte del mundo. Moitas gracias. Benegá. Bueno, pois nós tamén pouco máis temos que engadir. Neste caso, decirlle á representante de PROCAT, a Eva, que fala en nome de todos os familiares, que non teñen que darnos as grazas en absoluto. É a nosa obriga e dende logo, a nivel persoal, podo dicirles que non son capaz de poñerme no seu lugar e como podería reaccionar ante unha situación deste tenor, porque é verdade que a un fillo ou unha filla é o que máis se lle quere no mundo e dende logo é moi complicado xestionar isto desde un punto de vista humano. Por lo tanto, apoyarémolos ata onde sexa posible, ata onde vostedes consideren. Dende logo, desde a presidencia toman o guante e solicitan esa reunión e estiman que estemos presentes, pois alá iremos. E nada máis, agardar que efectivamente que esta aposta colectiva e na cal sí que nos sentimos representados, que fai neste caso o Pleno da Diputación de Ourense en representación da cidadanía, teña eco na Xunta e que se cumplan as súas substantes demandas. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas e benvidos a este foro a todos os familiares das persoas con discapacidade da provincia de Ourense. Como ben decía Eva Gutiérrez, é a representante da plataforma PROCAT e non é a primeira vez que acude a este foro demandando axuda para todos os representantes da provincia de Ourense neste foro. Esta travesía ven de longo, ven dende o ano 2016, como ben reflexaba e nos explicaba a súa vivencia persoal, que é a vivencia de calquera familiar, neste caso dunha nai dun cativo que hoxe ten 17 anos e nos relataba o calvario que representa a discapacidade. Un relato cru,
real, sinceiro e descarnado, dunha nai que é a voz de todas esas nais, pais e familiares que teñen unha persoa con esas condicións. E falaba do calor entre iguais que atopa nos pasillos dos hospitais, e falaba tamén de ver a vida dende outra perspectiva. O mellor esa é a que nos falta moitas veces aos políticos cando non damos empurrado para que teñan un final feliz, pois unha obra como esta que levan demandando dende fai máis de 8 anos, casi 9, baixo as promesas de que desta vai e baixo, pois a veces, as desculpas de que os atrancos das obras, que nada teñen que ver con esa vida diaria de quen ten que atender ás persoas que teñen pois unha diversidade funcional, psíquica, sensorial, etc. Falaba tamén da continuidade dos coidados, posto que estes rapaces nacen con esa condición, moitos deles o adquiren durante os anos e logo despois a vida continúa cada día para eles e para as persoas que están ao seu carón. Por iso penso que esta iniciativa que trasladamos aquí todos os grupos políticos non está suxeita a ningún tipo de debate. Desexamos que ese centro se abra coas condicións de que sexa público de atención e de xestión pública e directa por parte da Xunta de Galicia, porque non lo debe o goberno galego, porque esta provincia non pode seguir pois sendo discriminada, xa leva moitos anos sendo discriminada, e esta é unha máis, cando outras provincias galegas pois teñen un centro destas características dende hai casi 30 anos. Por lo tanto, o noso voto vai a ser favorable, como supoño que todos os membros e todas as forzas políticas desta institución. Parabéns por esta loita e que o resultado sexa o acaído o máis pronto posible, porque é de xustiza. Moitas gracias. Moitas gracias. Patricia Torres. Bueno, bo día novamente. Saúdo novamente a plataforma, que antes non estabades todos. Como Partido Popular, pois somos conscientes da vosa preocupación, somos conscientes de que como país sempre hai preocupación por os fillos, sempre hai dor por os fillos, pero cando un fillo ou unha filla é vulnerable, a preocupación multiplícase por 1 millón e é unha preocupación crónica constante. Por iso empatizamos pois, coa vosa preocupación, coa vosa dor, e por iso tamén apoiamos esta moción que, como vedes, é conxunta e de todos. Tamén tuvemos unha reunión cun dos vosos representantes para escoitarvos de primeira mau, entender o que queríades plantexar. Isto xa veu, como decíades outras veces, a pleno. Tamén o noso grupo votou a favor, entón, por coherencia política, tamén imos votar a favor e, ademais, por empatizar convosco e porque poñemos por diante, que quede claro, a provincia e os veciños da nosa provincia, sobre todo as persoas vulnerables, con respecto a calquer ideoloxía política. De todas maneiras, tamén quero deixar claro que si é certo que pode haber retrasos nas obras, pero aquí os que estamos aquí somos representantes políticos de alcaldías, alcaldes ou concelleiros, e todos sufrimos os atrasos das obras e ter que volver a licitar obras porque os incrementos de prezos foron moi altos. Tuvemos que volver a licitar. Neste caso, pasause dun presuposto de 7,6 millóns a 10 millóns de euros. É un centro referente con 110 plazas, 80 de carácter residencial e 30 de carácter de centro de día, e dende logo que é un centro referente, igual que os das outras provincias, como o caso da Coruña, que está na cidade, o caso de Pontevedra, que está en Redondela, e o caso de Lugo, que está en Sarria, son de xestión pública. Entendemos tamén que o da provincia de Ourense tamén ten que ser de xestión pública, e por iso dentro do Partido Popular apoiamos este tema e dende logo que contades connosco para calquera iniciativa que proceda ao respecto. Nada máis e grazas e moita sorte. Vale, pois, bueno, por suposto, desde a presidencia, lóxicamente, recóllese toda a petición, ou sea, todo o apoio, porque é unha moción conxunta, e evidentemente ese é o apoio. Eu creo que teño que manter un papel institucional respecto a esa invitación que se me fai. Primeiro, o apoio ben demostrado deste grupo en que esta moción é conxunta e sale evidentemente adiante cos votos tamén ou fundamentalmente deste partido, non?
igual que a cos demais, pero quero decir que é o voto deste partido. Segundo, antes de lóxicamente, de aceptar, de traer aquí esta moción, que como explicou a miña compañeira é por coherencia, primeiro, con votacións xa expresadas por esta forza política nesta institución, que xa non é a primeira vez que vota nos términos que vamos a votar ahora mismo, e, por lo tanto, non somos dudosos de que nos apoiamos ese centro público que o é, ese centro que chega tarde, efectivamente, pero, bueno, chega por fin, e chega en boas condicións, parece que en boas condicións, apoiamos, sin duda, a xestión directa neste caso, clarísimamente, por coherencia cos demais centros desta naturaleza, porque efectivamente hai outros servicios sociais que afectan igualmente a persoas vulnerables e que se prestan de outra maneira. Pero, bueno, neste caso, creo que está máis que xustificado que simplemente por coherencia co que ocorre noutras centros de iguales características ou destes, pois debe ser xusto o de solicitarlo. Por tanto, eu fixen chegar á Xunta de Galicia e agora lle chega a proposta do presidente e a dos demais con este voto, con este acordo unánime, con este voto a favor. De acordo? Que creo que como se deben far chegar as propostas. De acordo? Vale, pois dito isto, votamos. A favor. Queda aprobada a moción por a que se declara ou que se pide que, evidentemente, o centro de titularidade pública xo é e que se solicite e que se leva a cabo con xestión directa. Moitas gracias. Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, neste caso a moción do BNG, o punto 8, a moción do BNG para a mellora do transporte público para as comarcas de Celanova e a Baixa Limia. Ten a palabra, neste caso, José Manuel Puga. Moi bo día a todas as persoas que aquí estamos. Enhoraboa por a unanimidade que conseguistes na defensa dos lexítimos dereitos que tedes. Proseguimos entón ca moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego para debate neste pleno. Entón, vou na contextualizar primeiro, porque teño que recoñecer que no momento da elaboración e do estudo, cousa que agradezo, supúxome un importante esforzo para acabar entendendo o galimatías que supoñen as conexións da rede pública de transporte, especialmente na comarca de Celanova, Terras de Celanova e da Baixa Limia. Teño que recoñecer que todo este absoluto tocho de conexións entre os distintos concellos, tendo en conta o transporte a demanda, o transporte que vai concertado cos estudantes, tamén o que está concesionado pola Xunta. Pero digo que vamos contextualizar entón un pouquiño porque nos referimos concretamente ás comarcas de Celanova e Baixa Limia. Porque nos estamos a referir a un territorio. Hai outros tamén, por suposto, que están en condicións similares ou incluso máis complicadas. Pero estamos falando dun territorio basicamente con os indicadores de envellecemento, despoboación e dispersión dos máis importantes de todo o Estado español. Con eso non descubro absolutamente nada. Por lo tanto, si todos estamos de acordo coa necesidade de intentar parar esa situación de despoboamento e de envellecemento dos nosos territorios, especialmente de toda esta provincia de Ourense, temos que facer cousas. E desas cousas, dentro desas cousas, unha delas son os servicios que lle ofrecemos á poboación. Remítome porque estes días houbo un informe, emitiuse un informe por parte do Consello Consultivo de Galicia, de data 16/12 deste ano, 2024, un informe de recomendada lectura. Eu teño que recoñecer que ainda non o lín por completo. Este informe titúlase Medidas adoptadas para abordar o reto demográfico nos concellos de menor poboación. Fai mención a todo o país, a todo Galiza, as 4 provincias, pero para aqueles concellos de menos de 5.000 habitantes. Fai un análisis da situación e do que se supón como reto demográfico e o análise que fai é sobre as medidas que se foron poñendo en marcha, cales funcionaron mellor, cales funcionaron peor e cales non funcionaron en absoluto para nada.
resultaría sorprendente, ou non, comprobar en este informe do Consello Consultivo, xa digo, non é un informe do bloque, que medidas concretas, como por exemplo, en pequenos concellos, estou falando dos de menos de 5.000 habitantes, dar cartos por nacer criaturas no medio rural non garantiza absolutamente nada. Digo o informe do Consello Consultivo. Non sirve absolutamente para nada, máis que para dar os cartos. Pero sí, no que fai fincapé este informe é que a xente vincúlase ao territorio se hai servizos. Todo tipo de servizos. Por lo tanto, o que nos está indicando este informe, a conclusión deste informe, é que o fundamental, se queremos revertir a situación, é dotar de servizos. E dentro desos servizos non é un servizo menor o tema do transporte, igual co da vivenda, a sanidade, a educación e demais. Pero o tema do transporte non é unha cuestión menor. E precisamente en ese servizo de transporte, as comarcas de Celanova e Baixa Limia, e aquí alcaldes de todos os partidos, non? Que vivides estas situacións, está nunha situación moi precaria, non? A ver, vou dar solo 2 ou 3 exemplos, non? Si queremos ir de Ourense a Bande, pola mañá non podemos. Non hai transporte público hasta 1 da mediodía. E, si queremos volver de Bande cara a Ourense, a partir das 4:15 non podemos. Porque non hai conexión que poida a través do transporte público. Por lo tanto, de Ourense a Bande só hai 2 frecuencias, a 1 e ás 8 da tarde, e de Bande cara a Ourense, 2 frecuencias, ás 7:45 e ás 16:10, 16:15 da tarde, non? Cara a Celanova, só hai, en sentido Ourense-Celanova, unha frecuencia máis, a parte desta, que é ás 13:50. É dicir, hai unhas 13 e outra ás 13:50. En unha hora, 2 frecuencias. E, se queremos vir de Celanova cara a Ourense, a maiores das que viñan de Bande, unhas 17:45 e outras 4:15, só hai unha máis ás 8 da tarde. Claro, xa non me vou poñer a explicar aquí, se queredes despois no segundo turno fago, teño aquí anotadiñas todas. O galimatías que supón ir a Lobio, Sentrimo, Lobeira, Muiños, Quintela de Leirado, Gomesende, etc. etc. Por qué? Porque para ir a todos esos sitios hai que transbordar. Hai que transbordar. É certo, teño que recoñecer, que o que nos indican é que esos transbordos funcionan ben. Pero o transbordo significa depender do transporte escolar e dos transportes a demanda. Por lo tanto, eu non vou a facer aquí un relatorio de todas esas frecuencias, pero o que é evidente é que a situación do transporte público nesta comarca, para estas 2 comarcas, é moi en precario. Todo isto veunos tamén a nós, por iso traemos esta moción aquí, dado porque a nosa xente, a mocidade organizada dentro do Bloque Nacionalista Galego a través de Galiza Nova, sorprendeuse porque iniciou fai uns meses unha recollida de sinaturas pedindo tamén que se mellorara o transporte público nestas comarcas e tivo moito éxito. Recolleron en torno a 600 sinaturas e, bueno, pois eso motivounos a decir, bueno, pois máis alá da recollida de sinaturas, creo que temos que dar un paso máis alá en algo que consideramos de xustiza, que é trasladar a este pleno os seguintes acordos. O primeiro deles fai, dos acordos que plantexamos na nosa moción, o primeiro deles fai referencia a estas frecuencias que eu explicaba antes, non? Melloradas. Facémolo sin aclarar, sin poñer en riba da mesa exactamente cal é as frecuencias e os horarios que nos propoñemos. Simplemente decimos que se faga un estudo, que se solicite a mellora desas frecuencias. Segundo, crear reforzos nas frecuencias entre venres e domingo pola tarde, porque hai unha demanda cada vez máis crecente por parte de mocidade que os venres quere ir aos povos, que chega a Ourense no AVE ou como sexa, e que quere volverse para Baixa Limia ou para Celanova e non ten en que, e tamén os domingos pola tarde para facer o percorrido contrario, e é irse para os centros de traballo ou para os centros de estudo. Outro
outra das acordos que nos plantexamos, que creemos que é de recibo, é a creación de servizos nos días festivos. Non hai. Nos días festivos non hai ningunha conexión. E, por último, mellorar as redes intermunicipais de conexión que son de competencia municipal. E aquí temos que decir e sacar un pouquiño de peito aos do Bloque Nacionalista Galego co exemplo de Berea. Poño que coñecedes, ali hai un sistema de transporte intermunicipal a demanda que funciona moi ben. Sei que o hai tamén en outros concellos, que non son do bloque, e que tamén funcionan ben, cousa da que nos alegramos. E nós o que queremos é que todo isto se estenda e, en definitiva, mellorar o transporte público para esas dúas comarcas no sentido que comezaba falando e de acordo co informe do Consello Consultivo que citei. Nada máis. Moitas gracias. Democracia. Buenos días, gracias, presidente. Desde el Grupo Provincial de Democracia Ourensana compartimos la preocupación expuesta en la moción presentada por el BNG sobre las carencias del transporte público en las comarcas de Celanova y Baixa Limia. Entendemos que una red de transporte público eficiente es fundamental para garantizar la conectividad, el desarrollo económico y social y la calidad de vida de los ciudadanos de la provincia. La exposición de motivos que plantea es una realidad indiscutible. Las limitadas frecuencias de transporte entre estas comarcas y la ciudad de Ourense afectan negativamente a la población, especialmente a los colectivos más vulnerables como personas mayores, estudiantes o trabajadores, que dependen del transporte público para sus desplazamientos diarios. Asimismo, estas carencias pueden atribuir al despoblamiento rural, dificultando que las familias decidan permanecer en estas zonas, en definitiva, a fijar población. En este sentido, coincidimos con el diagnóstico presentado por el BNG y consideramos que es necesario instar a la Xunta de Galicia como administración competente a mejorar las líneas de transporte público en esta área, un aumento de frecuencias tanto en días laborables como en fines de semana y festivos, y una mejor adaptación de los horarios a las necesidades de los usuarios son medidas que consideramos razonables y necesarias. No obstante, queremos reconocer que la Diputación de Ourense ya ha mostrado interés hacia la problemática de la movilidad en la provincia, promoviendo iniciativas como el transporte metropolitano en la ciudad de Ourense y concellos limítrofes. Aunque esta propuesta se enfoca en un ámbito distinto, creemos que refleja una voluntad política clara por mejorar la accesibilidad y la conectividad territorial. Por último, consideramos que esta cuestión solo se puede abordar desde el consenso y la colaboración institucional, sumando esfuerzos para que las administraciones competentes, principalmente la Xunta de Galicia, tomen medidas concretas en respuesta a las demandas ciudadanas. Por todo ello, votaremos a favor en la moción presentada por el BNG, incluida la enmienda del PSOE, confiando en que la propuesta se traduzca en soluciones efectivas para los problemas de transporte que afectan a estas comarcas. Muchas gracias. Pois moitas gracias. PSOE. Gracias, señor presidente. Buenos días a todos e a todas. Vamos a ver, de inicio decir que vamos a votar a favor da moción do bloque, porque evidentemente está claro que é unha necesidade e é unha forma de mellorar todas estas situaciones que se viven en sitios que cada vez vamos dirección en despoblación. Nos gustaría, por unha parte, que isto se estendera a todo Ourense, porque ao fin e ao cabo todos os povos máis ou menos estamos nesta mesma situación. Todos os concellos temos problemas en todo o que é a distribución de personal por vía dos autobuses. Ahora, nos gustaría outra cousa, nos gustaría fundamentalmente que isto se debatira de alguna forma, non aquí, non estamos en contra de que se debata aquí, sino que se debatira na Xunta, pero non como isto, sino isto non deixa de ser un gran de area. O que necesitaríamos sería, de alguna forma, debatir no Parlamento de Galicia a necesidade de facer aos povos atractivos, que de alguna forma se convertiría deixaría de ser a pescadilla que se morda a cola, non hai xente, ao transporte non lle interesa vir buscar a xente. O sea que, de alguna maneira, que na Xunta se fixeran algún plan importante de desenrolo dos povos nos que pudera facerlos atractivos, con administraciones moito máis eficientes e moito máis rápidas que nos permitiran, pois eso, que fóramos povos atractivos. De alguna maneira, eu falo polo meu concello. O meu concello estamos a 20 minutos de Ourense, a media hora de Vigo, estamos a 5 minutos de dúas vilas. Somos atractivos, pero de alguna maneira falta algo que nos dé
ese pulo para ser completamente atractivos aos demais e que podamos fixar población que sería o que de alguna maneira sería viable para todas estas cousas. Se hai población, hai autobuses, se hai autobuses, a población se sigue fixando. Gracias. Moitas gracias. Vamos ao segundo turno de intervencións. Perdón, falta o... Perdón, saltaba o meu grupo. Bueno, como ven, non hai ningunha maldad. Así que, disculpen, compañera Teresa, tenga a palabra, diputada. Grazas, Sí, presidente. cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, sin duda esta é unha cuestión importante para nós e xo foi anteriormente, xo teñamos percibido e resolto. Por iso queríamos engadir, Puga, tal e como falamos, na moción para actualizar o sentido e explícome por que en instar a Xunta de Galicia a aumentar as frecuencias de acordo ás solicitudes que están a preparar os alcaldes afectados e as alcaldesas, porque tanto Plácido como eu, tanto como alcaldes como diputados provinciales, coñecemos a necesidade de actuar as frecuencias e as necesidades do transporte ás circunstancias actuales, sempre no sentido da mellora. Xa se falou con varios alcaldes de ambas comarcas, e xa se lle trasladou á Xunta a necesidade de mellorar este transporte e a resposta neste momento é que temos que todos os alcaldes e alcaldesas presentar unha proposta conxunta e razonada de que queremos cambiar, a que horarios e en base a que necesidades. Por lo tanto, parecenos acaído engadir esta proposta porque é a realidade do momento. Sí que é unha cuestión larga e laboriosa que temos que acometer con carácter inmediato, pero sí que é verdad que a Xunta non pode tomar ningunha outra medida en tanto non fagamos nós a proposta. De momento nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións agora sí. Benega. Claro, efectivamente, o que decía o portavoz de Democracia Ourensana, todo isto está marcado tamén nun contexto de mellora do transporte en global. Incluye o transporte metropolitano, que efectivamente está esa comisión que vai avanzando, que lóxicamente será un feito diferencial que podamos contar con ese transporte metropolitano nos 15 concellos no contorno de Ourense ou non, e que condicionaría tamén despois seguramente boa parte de todo isto. Por iso, nós non facemos unha proposta concreta de liñas e de frecuencias, non? Deixámolo aberto. Co cal, e aí vou xa precisamente ás emendas que presentou o Partido Socialista e despois do Partido Popular. A ver, con respecto do Partido Socialista, nós estamos totalmente de acordo con ese plantexamento que fan de estender as melloras a toda a provincia, porque todo é mellorable. Pero circunscribímolo a estas dúas comarcas por un feito concreto. Eu creo que incluso si conseguimos, gracias a este acordo, gracias a este consenso, mellorar a situación do transporte público nas comarcas de Celanova e Baixa Limia, vai servir para mellorar tamén para o resto da provincia. Pero a situación non é exactamente a mesma. Eu analicei, non me vou poñer aquí agora tamén a dar os datos concretos dos enlaces que hai das distintas cabeceiras de comarca con Ourense, pero o que si lles digo é que estas dúas comarcas están especialmente marxinadas ou, desde logo, non teñen as mesmas condicións que outras. Tendo claro que as que teñen outras vilas non son as mellores tampouco. Por lo tanto, temos que decirlle que non imos aceptar a presentación desta emenda, non por non estar de acordo, sino por circunscribilo, e pensamos que vai ser máis práctico despois pro resultado que si avanzamos tal e como nos plantexa o Partido Popular, ese é o motivo, non é porque non estemos de acordo, non? E despois, con respecto a emenda que presenta o Partido Popular, a ver se entendo ben, Teresa, nada, digo, a ver se entendo ben, tú plantexas un texto concreto para engadir ou para modificar algunha cousa? Tiñas aí un texto para engadir?
Vale. Co cual, a ver, eu fago unha proposta... Que se axuste a proposta que o que nos fixeron. Señor secretario, non sei se podo eu plantexar unha proposta transaccional. Vale. O primeiro acordo que propoñemos é aumento das frecuencias diarias entre Ourense, Celanova e Bande e adaptación dos horarios ás necesidades dos usuarios, xa que os actuales non permiten usar o transporte público no día a día. Bueno, pois, se che parece, neste primeiro punto podemos poñer algo parecido a aumento das frecuencias diarias entre Ourense, ou instar a Xunta de Galiza, ao aumento das frecuencias diarias entre Ourense, Celanova e Bande e a adaptación dos horarios ás necesidades dos usuarios en base ás propostas que acorden alcaldes e alcaldesas da comarca. Sí, de acordo? Sírvenos así, a nós. Tamén nos sirve, mantendo as outras, mantendo o segundo punto, que é o das frecuencias de venres e domingo, o dos días festivos e o tema da rede intramunicipal. De acordo? Bueno, pois por nós non hai problema. Vale, moitas gracias. Democracia, segundo turno? Non. PSOE, segundo turno? Non, tampouco. PP, segundo turno. Algunha cousa que añadir? Bueno, pois sí, deixar claro que esta é a cuestión a que estamos traballando, que temos que aunar esforzos, poñernos todos de acordos para facer un plantexamento definitivo ás necesidades da comarca, o que decíamos antes. E nada máis. Moitas gracias. Vale, estamos de acordo. Solo unha cousa por matizar. É que eu, como teño axudas a natalidade, sinto-me aludido nesa descalificación que nos fai, non? A todos. A ver, o informe, solo por matizar, señor Puga, o informe que fai referencia sobre do Consello Consultivo non analiza ese punto, non fai referencia. Eu estou de acordo que non sea unha solución, pero tamén estou de acordo de que algo hai que facer. E cando nace un neno, se un concello lle dá 500 euros, a Diputación lle dá 500 euros, se o concello lle dá outros 300 ou 500 euros, eu no meu caso manteño os 3 primeiros anos, hasta que entra no... Bueno, ten a guardería, pero hasta que entran no colexo e lle dase unha axuda durante os 3 primeiros anos, eu creo que malo non é. Creo que, evidentemente, nadie decide ter un fillo por eso, pero que tampouco perxudica para nada. Por lo tanto, no, dixo que non valía para nada. Dixo que non valía para nada, o sea que, bueno, se non valía para nada, a min, desde logo, eu creo que sí, eu creo que o que está claro, eu tamén penso que mantemento dos servicios, outro día tamén, creo que aí tamén podo falar con algunha autoridade, non? Porque o Concello gana a población desde hai moitos anos e especialmente os últimos anos. E cando me preguntaron os secretos, eu tamén lle dixen que non era unha cuestión na miña perspectiva, na miña perspectiva, que pode estar equivocado. Que o principal é moi importante os servicios, pero o fundamental é xerar actividade económica. Se xera actividade económica, a continuación das os servicios, tamén é certo que se xera esa actividade económica e non das os servicios, a xente non se queda. Pero como tiñas os servicios e non xeres a actividade económica, non de nada valen os servicios porque non se usan e terminan morrendo. Eu son partidario de xerar a actividade económica e prestar os servicios. Por suposto, se non se prestan, efectivamente, eso. Vale, simplemente unha, non brincadeira, pero un matiz, non. Vale, como estamos de acordo, creo que aquí temos que corrixirme porque, vamos, estar de acordo no que vamos a votar, porque como houve a proposta do bloque, hai unha emenda do PSOE que entendo que non aceptan, vale? Entonces non se vai a votar, non? Esa emenda non se vota. Vale? A emenda que nos faguemos acéptase, vale? Bueno, pois entonces votamos logo, que votamos a proposta xa emendada ou a redacción xa? Sí, eu entendo que a redacción entonces que se vota en o primeiro punto, que sería aumento das frecuencias diarias entre Ourense, Celanova e Bande, e adaptación dos horarios ás necesidades dos usuarios en base ás propostas dos concellos e administracións públicas da comarca, xa que os actuais non permiten usar o transporte público no día a día. Así vale, sí. Bueno, pues entonces procedemos a votar logo neses términos, vale? A favor? Aprobada por unanimidade. Ben.
Vamos logo co seguinte punto do orden do día, que é a moción, a última moción, deste caso, a moción do Grupo Socialista para a dinamización do Plan Reitor de uso e xestión do Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés. Ten a palabra, neste caso, o portavoz do PSOE, Álvaro Vila. Sí, bo día, presidente, bo día, compañeiros. Pois, bueno, cando afronta esta moción, a verdade é que a veces non é o suficientemente obxectivo, porque si ten, a pesar de que probablemente non teña a vinculación que ten Plácido co Xurés, pero si ten unha vinculación, digamos, un poquinho especial por o que supón o Xerés. Pois un visitante asido do mesmo bueno, por a natureza en sí. E fai 30 anos, Plácido, fai 31 anos, cando un señor ao que lle mando un abrazo porque está convaleciente, digamos, dunha pequena apurada que levou, que era José Benito Reza, empezou a darlle voltas a este tema e me comentaba que il, conjuntamente con Luís Braga da Cruz, presidente da Rexión Norte de Portugal, con Tito Costa, director da Peneda Xerés, con Antonio Ferreira, exalcalde socialista de Lobios, e un señor tamén que se chamaba Plácido Álvarez, alcalde de Muiños, alcalde de Muiños todavía, que deron un poquinho de voltas a aquelo, a empezar a facer o Parque Nacional Peneda Xerés, e optaron aqueles primeiros fondos Interreg 2 de fondos europeos. Pero tamén me dice Benito Reza, ahora, que cada vez que vou ali, dame gana de chorar. Despois daquelas todos os traballos que se levou no Parque Natural, despois a Reserva Biosfera tamén, e todas as actuacións que non se fixeron e non se farían antes. Benito dice que o Xurés é un diamante en bruto que habría que talar despacio e con cariño, que a complicidade dos portugueses e co apoio da población local, que son os propietarios do parque. Desde que deixou Benito Reza de ser director do parque, anuncios, tú ben o sabes, Plácido, anuncios, pero que non se chegaron a concretar investimentos aos mesmos. Seguimos con anuncios. Despois de moitos anos, por fin se redactou o plan de conservación medioambiental e desenvolvemento económico dos concellos que limitan na Reserva de Biosfera. Bueno, se redactou, polo menos o que dicen os veciños, de espaldas un pouco a veciñanza, donde o plan se quedaba corto para a efectiva protección do entorno da fauna frente ás presións do turismo. O plan reitor e o plan de ordenación de recursos naturais ven demandado por os veciños e asociacións e colectivos que denuncian que o proceso de elaboración deste plan non foron consultadas axeitadamente e xerando un descontento entre veciños e veciñas, sobre todo entre gandeiros e agricultores, a quen as restriccións impostas afectan o seu medio de vida sin ofrecer alternativas viables. Indudablemente, o plan foi percibido como un proceso que había que facelo, indudablemente. Botamos moitos anos a esperas do mesmo. No ano 2022, cando o plan se aproba, se plasma nun papel, e aí se quedou nun papel. Seguimos sin as inversións necesarias, sin a dinamización necesarias, e solo co empeño, neste caso, do portavoz do Partido Popular e desta Diputación, se conseguiron abrir este ano as portas do Xurés, porque senón a Xunta non sería capaz de abrir as portas do Xurés como mínima inversión e como mínima dinamización do parque. Chegamos a día de hoxe con anuncios, o sea, temos miles de anuncios da nova directora xeral de Patrimonio Natural, da Xunta de Galicia, a anterior directora xeral tamén se fartou de facer anuncios, fotos e demais, pero se seguimos sin concretar un investimento acorde que merece o parque e tal. Non só nos investimentos en infraestructuras, que tamén,
a G31, non vamos a volver a falar da G31, onde se quedou o todo suroeste, da provincia, que non sei que fixestis para estar así tratados por as institucións, non sei que fixestis, pero sí é verdad que estudios sobre ecoturismo nos dicen que en parques naturales ben xestionados os empregos chegan a medrar entre un 10 e un 30% en comparación con outras áreas rurais. Nestes momentos, nunca mellor dito, hai unha fronteira España e Portugal. Nunca unha fronteira pode dicir máis con menos. O desenrolo do Parque do Llerés con respecto ao Parque do Surés. Me dicía Lino Perdiz, dice, mira, é que ves por un lado Pitoi das Junias, Soallo, Castro del Boreiro, Vila do Xerés, e por outro lado ves a Cela, Olelas, Albite ou Salgueiro. É que non ten nada que ver. E para nós, os referentes, desde o punto de vista turístico, desde o punto de vista gastronómico, se nos van ao Portugal e deixamos de lado un poquinho aos nosos concellos, aos nosos povos. Dito todo isto, a min dame tristeza, sinceramente, cando chego ao Alto de Vieiro e me encontro co panorama e que lees todavía ahora, cando dice a directora xeral, dice, seguiremos traballando na señalización, na mellora das rutas e na labor de mantemento. Estamos ainda señalizando as rutas. Estamos nas melloras das rutas e na labor de mantemento. Dos pueblos, das infraestructuras, do turismo, da inversión. Bueno, tú conoces mellor que nadie, digamos, a situación. Estou seguro de que non podrás dicir todo o que pensas, probablemente, pero sí, nós o único que reclamamos é que se poña o foco, nesta área natural, porque creemos que pode ser unha forma de dinamizar a zona dos núcleos. Solo, por exemplo, poñendo un exemplo, Parque Natural de Somiedo. Un concello como Somiedo, me decía Belarmino, ten un orzamento anual de 3.500.000 euros. 3.500.000 euros, con 1.000 habitantes. Sendo o segundo concello con menor densidade de población de Asturias. E viven con 3,5 millóns de inversións todos os anos. Dice tamén, neste caso, Asturias está aí e apoia. E viven deso, co segundo concello con menor densidade de población e con 3,5 millóns de orzamento anual. Por todo eso, simplemente pedimos que se poña foco e que a Xunta de Galicia, por fin, unha vez que no ano 2022 se fixeron os plans, que empece a traballar e que empece a invertir. Primeiro, que a Deputación de Ourense inste a Xunta de Galicia e a súa Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda para a activación inmediata das disposicións contidas no decreto 24/2022 de 3 de febreiro sobre o plan reitor de uso e xestión do Parque Natural Baixa Limia Serra do Surés, no que afecta nas medidas de uso, xestión, emerxencias, actuación, seguimento e avalación, organización e programa financiero. Segunda, que a Deputación de Ourense inste a Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a dar prioridade á posta en marcha dos mecanismos de organización administrativa contemplados no debatido plan reitor, que incluyen órganos de dirección, xestión e unha xunta reitora que incluye a representante desta corporación provincial e os concellos de Bande, Lobeira, Muiños, Lobios, Entrimo e Calvo de Randín. E terceira, que a Deputación de Ourense insta a Xunta de Galicia e a súa Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda ao de bloqueo dos investimentos contemplados no programa financiero do debatido plan reitor, nas partidas de conservación, investigación, uso público e mellora de infraestructuras dos pasados exercicios 2022, 2023 e 2024 e do vindeiro 2025. De momento, máis nada. Moitas gracias, Álvaro. Ten a palabra a Democracia Orensana. Muchas gracias. Intentaré ser breve y políticamente correcto. Una pregunta al señor Álvaro. En vuestra moción decís que entre los puntos que pedís es la activación inmediata del plan rector, pero sin embargo
parece que hay muchas críticas del plan rector. Mi pregunta es, con toda la buena voluntad, ¿no sería mejorar el plan rector antes de que se activara de la forma más inmediata posible? Y luego, aunque yo no soy un experto en la reserva de la biosfera transfronteriza de Jerez-Xurés, sí que me he molestado en leerme el análisis de los flujos turísticos en la reserva de la biosfera transfronteriza del Jerez-Xurés. Pero, como sabéis que no me gusta ser demasiado... de leer demasiado y estas cosas, he hecho mis deberes y he hecho la conclusión. Así que leo la conclusión lo más rápidamente posible y acabo. Y dice así, conclusión. El Parque Natural del Gerés, al extenderse por Portugal y Galicia, ofrece una experiencia única y las diferencias entre ambas partes son evidentes. Porque aquí esto es lo que me gusta, es comparar cómo estamos nosotros y cómo está Portugal. Con la diferencia, por supuesto, de que Portugal es el 80% del territorio y más del 90% de la población. Y el lado portugués destaca por su infraestructura turística más desarrollada, su accesibilidad y la gran variedad de actividades organizadas, lo que lo convierte en un destino perfecto para aquellos que buscan comodidad, entretenimiento y una conexión más profunda con la historia cultural de la región. Por otro lado, la parte gallega ofrece un refugio más tranquilo. Un refugio más tranquilo. No nos podemos quejar. Muchas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu, neste caso de Reserva de Biosfera, fui un xestor da Reserva de Biosfera de Allariz durante, non sei, 15 anos, unha cousa así, pero vai moi ligado neste caso a Reserva da Biosfera, bueno, vai moi ligado, é o mesmo, o Parque Natural e a Reserva da Biosfera, a nivel de superficie e a nivel incluso de xestión, non? Tamén vou a tratar de ser breve. Hai un problema que é basicamente un problema do Parque Natural neste caso, porque debería de ser unha ventaxa comparativa, pero de todo o territorio interior, de todo o que é a propia provincia de Ourense. Voulle dar un dato que o mellor é para reflexionar. Os concellos de Bande, Lobeira, Muíños, Lobios, Entrimo e Calvos de Bandín, que son os que están situados no Parque Natural, que foi creado no ano 1993, tiñan unha poboación de 13.549 habitantes. 13.549 habitantes. En 2023, eses mesmos concellos, ese conxunto de 6 concellos que teñen o seu territorio dentro do Parque Natural, tiñan, no 23, ou seguramente xa serán menos, 7.234. É dicir, que se reduciu a poboación, con datos oficiais, en 6.315 habitantes, prácticamente o 50%. E iso é no período, insisto, en que foi recoñecido como Parque Natural e despois, posteriormente, como Reserva da Biosfera. Efectivamente, estáse convertindo nun sitio tranquilo, tan tranquilo que, como siga así, move de tranquilidade, aseguro yo. É un problema serio, non? Eu digo ás veces, cando me tocaba estar no Consello de Xestión da Reserva da Biosfera, decía que algunha Reserva da Biosfera o problema que tería en non moito tempo é que o animal en perigo de desaparición iba a ser o de 2 patas, non? Os lobos, os xabaríns, esos ben, seguramente iban a evolucionar positivamente a nivel demográfico, pero o bicho de 2 patas ese iba a haber que poñerlle ali un folleto para decir, e este era o habitante que existía aquí en tempos, e, bueno, esas cousas, non? É para establecer un punto de reflexión. Eu mirei en internet tamén, así por curiosidade, non? Porque está ben informarse, e puxen Parque Natural do Xurés. Non deixa de ser significativo, non é algo tampouco, digamos, estrictamente oficial, pero significativo sí que das 20 primeiras novas que saían en internet, 10 eran sobre nubes forestais.
É así. O sea, resulta que un parque natural, resulta que as novas máis significadas en distintos buscadores, por exemplo, ao mellor este vanlle os lumes. Non, nos distintos buscadores, máis da mitade das novas que saían eran lumes forestais, unhas veces producidas na parte galega, outras veces, tamén é certo, eran lumes que veñen desde a zona portuguesa. E iso establece outra reflexión para min, e é que normalmente a xente queima, porque na maior parte dos casos é queimado voluntariamente, non é por outro tema, queima aquilo que non lle vale. É así de triste, non? No meu concello vivino en primeira persoa. Había unha zona que ardía recurrentemente todos os anos, ademais esperaban as festas para poñerlle lume, non sei se era unha tradición ou algo. Foi poñer aquela zona en valor, introducindo gandeiría, e o que queimaba, que ademais non debía andar moi lonxe, deixou de queimar. Supoño que porque unha cousa era queimar os toxos e as xestas e aquilo que entendía que non valía, e outra cousa era queimarlle as vacas aos veciños cando aquilo se puxo, por un lado, se limpou e se puxo en valor a través da gandeiría. Pois ao mellor esa é algo que tamén aí deberíamos aplicarnos o conto. E despois é certo que, neste caso, o Partido Socialista solicita a aplicación do PUCS, do Plan de Reitor. Eu mirei tamén aí o que era as aportacións económicas que establecía o PUCS ao longo dos anos, dende o ano 2022 ata 2031, que é o ámbito da aplicación deste PUCS. Bueno, son escasiñas. Son tan escasiñas que en todos eses anos, hasta 2021, o que está previsto son 2.009.000 euros. É verdad que poden enriquecerse con outras achegas, pero así de partida son bastante escasas. Estamos falando de, por exemplo, 171.000 para 2022, 204.000 para o 23, 191.000 para o 24. A verdade é que eso non dá para cambiar, para remudar ao funcionamento deste parque natural, nin para facelo atractivo para os habitantes. Coincido totalmente no que decía na anterior intervención o presidente. A nós, a veces venos a visitar xente a Allariz, outras veces vamos por aí porque nos chaman para explicar como se fai, e a verdade é que nunca conseguimos aportar ningún milagro. Era simplemente, por un lado, actividade comercial, postos de traballo, e, por outro lado, servizos á comunidade. E con eso, eu todos estes estudos que fan de reto demográfico, decíalles que podían aforralos. Está todo máis que practicado, implementado, e as cousas funcionan única e exclusivamente dese xeito. Non hai moito máis que facer. E entonces, pois neste caso, tamén seguramente o que habría que aplicar é algo similar. Vou a ir a un punto que ese xa é casi a título particular, non? Ese dos que me gustan do PUC, que así estas cousas que se leen. O punto 433 fala de augas continentais, e aquí vou a retrotraerme no tempo. Fala no punto A de previr o deterioro e protexer e mellorar os ecosistemas acuáticos, e o punto D, contribuir a evitar a contaminación das augas subterráneas. Claro, por que vou a este punto? Porque non se acordarán vostedes que eu acórdome, fai 2 anos aprobamos por unanimidade a presentación do plan da Limia. Bueno, a presentación non, que se sacara do caixón, onde está desde tempos, desde aquelas e un pouco antes, non? Estamos falando de 2 anos, Tampouco pedimos que fora o día seguinte, pero por unanimidade aquí acordouse eso. O plan da Limia, neste caso non é que o Pisuerga pase por Valladolid, é que o Limia pasa polo Xurés, non? Entón, parece que ten que ver bastante con este problema, a contaminación que se sufre augas arriba. Digo porque seguramente hoxe aprobemos isto por unanimidade, así o agardo. E no 2022 aprobouse por unanimidade sacar do caixón o plan da Limia e empezar a implementalo, e a día de hoxe eu oficialmente aínda non teño onde mirar o plan da Limia.
non sei se vostedes teñen acceso, pero eu creo que a Xunta de Galicia debe uno pechar ali nun caixón moi fondo, despois de que ese sí que fora un plan implementado coa colaboración dos distintos actores sobre o territorio, e non volveu surdir, ser un manantial que está aí ben pechado con candado. Entón, claro, ao final, efectivamente, ás veces vostede digo, Rafa, que nos aprobemos aquí pouco vale si quen teñen que escoitalo non nos escoitan. Bueno, pois agardo que se xa escoitado esta activación en todo o que abrangue e, dende logo, eu creo efectivamente que os concellos e os habitantes dese territorio que é algo único no espazo non só da nosa provincia, sino de todo o noso país, sexan tidos en conta, dende logo que eses 2 millóns cativos de euros sexan incrementados e sexa implementado un proxecto que permita vivir nese territorio con os servizos de calidade, algo que xa falamos na anterior moción. Nada máis nesta intervención, moitas grazas. Moitas gracias. Por Partido Popular, Plácido Álvarez. Gracias, presidente. Diputadas, deputados, máis persoas que nos acompañan, bo día. E certo, Álvaro, que José Benito Reza fixo moito polo nacemento do parque, polo desenvolvemento do mesmo, sendo director, o primeiro director, e algúns como eu, pois estuvemos aí humildemente axudando e seguímoslo facendo. Pasa que ás veces pelexámonos con muiños de vento, nunca mellor dito, pero aí estamos e aí estaremos. Ben, e dito isto, dadas as datas nas que estamos, e como antes falaba aquí que a miña amiga e compañeira Patricia, portavoz, hoxe toca espírito navideño. E, polo tanto, vou a ser moi breve, porque, ademais, varios dos que estamos aquí, me consta que temos que asistir ao funeral de Rafael Pérez, Tito, exalcalde de Muiños, durante 12 anos, e o primeiro diputado socialista que houve nesta corporación. Descanse en paz. En todo caso, anúnciolles que vamos a votar a favor das súas propostas, da moción, si ben permítame algunhas matizacións ao texto da moción. Está claro, e eu digo sin acritude, como diría aquel presidente González, quen se currou a moción o fixo ben. O que pasa é que é un pouco, eu diría que espesa e algo farragosa. En todo caso, resumindo, e xa digo na brevedade que me vou a impoñer, por unha banda, resaltan vostedes, e leo textualmente, o descontento entre os gandeiros e agricultores por pretendidas restriccións ás actividades tradicionais, pero a vez destacan tamén que os grupos ecoloxistas consideran que o plan rector de uso e xestión quédase curto en restriccións fronte a presións crecentes do turismo, pero que, ademais, na mesma mestura de ideas, destacan o exemplo do crecemento sostido do turismo no Parque Natural dos Picos de Europa. Eu diría aquilo de blanco e negro ao mesmo tempo ou, se acaso, gris. Resaltan tamén a falta de inversións e actuacións no Parque Natural. Pois ben, as inversións, según vostedes, están moi lonxe de cumprir as previsións financieras do Plan Rector de Uso e Xestión e tampouco aproveitan debidamente, dicen vostedes na moción, os fondos europeos. Non lle vou a quitar a razón de todo, pero logo darei algún dato. Pois ben, a realidade é teimuda e frente ás críticas infundadas, en parte, repito, sempre pode aportarse o rigor de algúns datos, a esos vou. A realidade é que o Parque Natural está a supor un importante revulsivo socioeconómico nos 6 concellos que se citaron aquí e que temos parte do territorio, e agora falo como alcalde, aunque non debería, que son Bande, Lobeira, Lobio, Sentrimo, Calvo de Randín e Muiños. E digo todo non, en parte. Hai concellos que temos máis territorio e outros teñen moi pouco, e iso tamén non hai que ter en consideración. Por outra banda, o territorio do Parque Natural dispón do mesmo apoio do grupo líder que o resto do territorio galego, e nesto, pois, o señor Puga é testigo delo, pero é que, ademais, estáse a traballar na posta en marcha dun ambicioso programa do que me felicito de desenvolvemento socioeconómico e ambiental en colaboración cos veciños portugueses
e financiado con fondos líder a través do programa POCTEC, o que suporá, estou seguro, unhas importantes inversións nos próximos anos. No que atinxe as inversións e axudas previstas no plan financiero do Plan Reitor de Uso e Xestión, a realidade é bastante distinta e difire sustancialmente do que se indica na moción e dixo aquí o señor Bernardo. Miren vostedes, as inversións no capítulo 6 e no capítulo 7, que se poden considerar inversións, porque ou son directas ou se transfiren a concellos e asociacións, persoas físicas ou empresas, pois no ano 22 foron 775.000 euros, falo números redondos, no ano 23 580.000, no ano 24 765.000 e as previstas para o ano 25 ascenden a 1.370.000, o que supón un incremento importante. Polo tanto, non se entende moi ben as afirmacións realizadas na moción presentada por vostede, señor Vila, aunque todo é mellorable na vida, todo é mellorable na vida, e no parque tamén, en eso estou totalmente de acordo con vostedes. Debo ser reivindicativo porque son de Muiños e me debo aos meus veciños e tamén aos meus compañeiros da Baixa Limia que para eso me elixiron para estar aquí. E para rematar, é importante sinalar que está prevista para hoxe mesmo, a reunión da Xunta Consultiva do Parque, na que se elixirá, eso espero, un novo presidente da mesma, que será, tamén eso espero, Pablo Rodríguez, e vou a dicir que seguramente o coñecen moitos de vostedes, Pablo de Puxedo, que co seu empuxe, a súa habilidade e o seu gran esforzo en colaboración cos veciños e veciñas da súa aldea, Puxedo, foi quen de facer unha rehabilitación de todo o pobo impecable, que merece a pena vela e que sirva de exemplo para moitos dos que estamos aquí e ojalá houbera moitos Pablos nos nosos concellos. En resumen, dice que o momento amósase camiñando, polo tanto, semella que o Parque Natural camiña a bo ritmo, aunque, como digo, moi mellorable. E nada máis, moitas gracias pola súa atención e unhos breves apuntes antes de que, porque xa non vou intervenir máis, que non merece a pena, porque hai presa. Señor Cachafeiro, que simplemente dicirlle que o Parque do Llerés é un parque nacional, o Parque do Xurés é un parque natural, e con moita máis antigüedade o Parque de Llorés que o Parque do Xurés. E todo iso pois ten unhas desventaxas evidentes do que é o noso parque co parque portugués, o marxe de que teña máis atención ou menos atención por as administracións públicas, que iso pois está claro que non é discutible. E logo tamén, señor Vila, unha corrección dunha errata que podemos ter todos, simplemente para que conste en acta, e é que donde debemos dirigirnos é a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, dado que agora Territorio e Vivenda era a anterior denominación da Consellería. Nada máis, se o digo como corrección, sin máis. E, señor Varela, hombre, eu estou de acordo con vostede en moitas cousas, parece mentira, pero é verdad. Non é pecado, nin que usted este comigo, nin eu con vostede, non é pecado, porque ao final debe nos unir o que nos debe unir, o interés desta provincia e dos nosos concellos en conxunto. En todo caso, o despoboamento no rural é galopante e non é só na Baixa Limia. Desgraciadamente non é só na Baixa Limia, o que non é ningún consuelo, que é o que din, consolo de moitos, aquelo de tontos, non? Pois nada, que debemos loitar para que eso non sea así, pero a despoboación sigue aí, e isto de plans, ao final estou totalmente de acordo que como non haxa medidas realistas e que reactiven, como decía o presidente, que a actividade económica nos concellos sea outra, ou de dar axudas para a natalidade, para esas cousas, pois está moi ben, pero o problema non o arreglas por aí. E con respecto ao que dixo dos lumes forestais, hombre, falolle con coñecemento de causa, e recordo un lume moi grande que foi en outubro do ano 17, que arrasou prácticamente medio concello de Lobios e medio de Muiños, e un dos que podo citar. Os grandes lumes que se produciron no Parque do Xurés viñeron todos de Portugal. Ao marxe de que Muiños, teño que reconocer que temos aí un índice de lumes deses pequenos, que tamén son lumes, e moitos pequenos fan un grande,
pois hai que reconocelo. E contra eso tamén hai que loitar. Como é prevención e menos extinción. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Plácido. Segundo turno de intervencións, neste caso outra vez para o portavoz do PSOE, Álvaro Vila. Como dice Plácido que non vai volver a intervir, pois tampouco vou fazer, digamos, aproveitamento do último turno nese sentido. Felicitarnos co anuncio que nos fixo Plácido de que vai salir Pablo de Pusedo como presidente. Nos alegramos e nos felicitamos. Indudablemente é un exemplo a seguir, todos os que visitamos a aldea. Non hai unha contradicción entre o sector productivo e o sector ecologista. É dicir, unhas teñen unha visión, indudablemente, desde o seu punto de vista, e os ecologistas teñen outro punto de vista que son contradictorios, pero que son colindantes entre sí. O sea, tampouco pasa nada. É dicir, indudablemente, hai as dúas visións. Usted, vou aceptar os números que puso Plácido encima da mesa, pero en que na totalidade dos 4 anos de inversión suman o orzamento de Somiedo dun solo ano. É dicir, dando por vos ese número de 4 anos de inversión no Surés, é a inversión dun solo ano en Somiedo, que ten 1000 habitantes, e un parque natural. Entonces, eu sei que a intervención é difícil, pero quédome ca súa palabra, que é moi mellorable. Con eso, creo que me basta para facer, digamos, un resumen da súa intervención e, sobre todo, cando dicen que van a apoiar a moción, porque creo que, non estamos pedindo nada que non nos corresponda, digamos, ou corresponda, digamos, ao sureste da provincia. É dicir, os 6 concellos que conforman a Baixa Limia, indudablemente, en infraestructuras está moi por debaixo da media da provincia, e un valor añadido que pode ser o parque, pois temos que facer a inversión correspondente ano a ano, e máis, desde o punto de vista incluso productivo e de empleo. É dicir, Somiedo non ten paro. Somiedo non ten paro. É dicir, todos están traballando no parque, porque, indudablemente, eso requiere unhas medidas e un proceso de mantenimento, de estar aí, indudablemente. Pero, bueno, eu recollo o guante de que, por parte do Grupo Popular, neste caso o seu portavoz, consideramos que as inversións hainas que facer, hainas que cuantificar moito máis elevadas que están facendo, e, sobre todo, facelas, executarlas. Están previstas, pero non se executaron as inversións todavía. E si, repito, anuncios, fotos e demais, pero non se están ejecutando. Quedome tamén que a palabra de democracia orensana de Rafa, tranquilidade, sí, realmente. Sí, tranquilidade, cando buscamos tranquilidade podemos ir perfectamente, pero tamén buscamos algo máis. Moitas gracias. Perdón, simplemente aceptar, digamos, a emenda que fixo Plácido sobre o nome da Consellería, se pode rectificar na moción por parte do secretario e dalle o nombre correcto. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, yo soy andaino. No sé si esa palabra existe o me la acabo de inventar, pero quiere decir que hago andainas. Creo que me gusta porque RBTGX, que es la Reserva de la Biosfera Transfronteriza del Gerés-Xurés, he estado solamente 5 veces, pero es preciosa, me encanta. Y no me importa que los portugueses nos hayan dado un baño. Es verdad, es cierto. No sé si ya hace 40 años un grupo gallego, Sinestro Total, dijo, menos mal que nos queda Portugal. Yo en Portugal siempre me he sentido como en mi propia tierra, Galicia. Bueno, os vuelvo a decir lo mismo. Os recomiendo el análisis de los flujos turísticos de la RBTGX, que aunque es del año 2020, no sé si las cosas han cambiado mucho, pero al señor Bernardo le quiero leer un dato, porque yo me lo pasé bastante bien leyendo todos estos datos. Y este me gustó, que dice... En 3 de los 5 municipios portugueses se superan las 400 plazas, destacando el caso de Terras de Bouro con 1.644. Al mismo tiempo, en Galicia, la suma de la mitad de los municipios, Calvos de Randín, Lobeira y Muiños, solo alcanza las 99 plazas.
Esto es de 2020, si me podéis corregir, ya las cosas han mejorado y ahora ya se puede vivir un poco mejor del turismo, yo creo que vamos a vivir mejor con la tranquilidad que teníamos antes. Muchas gracias. Gracias. Ahora, sí, Bloque. Nada, por pechar tamén. Eu aí é complexo ese equilibrio que comentaba antes Plácido, que comentaba Álvaro. Fai pouco tive a oportunidade de estar na alberca e claro, teñen 1200 camas hoteleiras e teñen 1000 veciños. A verdade é que eso nos en Allariz tampouco, que somos un sitio turístico, estamos agora vendo como non se desmadra ese feito, non? Porque ao final acabas vivindo nun pobo que non é o teu pobo, que é prácticamente un espazo onde os turistas veñen a estar, claro, e iso tampouco é interesante. Entón, buscar ese punto de equilibrio económico no cual, evidentemente, o turismo che axude a manter o pobo, pero non o coma. E iso é un reto moi importante sobre o que hai moito que traballar a nivel galego, a nivel Estado e, por suposto, incluso a nivel internacional, non? A partir de aí, hai un libro que tamén che vou a recomendar unha lectura, Rafa, Sin vacas no hai paraíso, de Jaime Izquierdo. Jaime Izquierdo, temos tido algún contacto en Allariz con él, era o responsable de veto demográfico en Asturias, ten tido moitos cargos, e ele explicaba perfectamente que o que se falaba antes de Somiedo, do Parque de Picos de Europa, que hubo un momento en que lles deu por expulsar os que tiñan vacas, os gandeiros, non? O sea, esos sobraban no parque, e ao final o que viron é que o parque deixaba de ser o que era, no momento en que non había gandeiría, que non había xente que vivira deso. Entón, tampouco podemos enfocarnos única e exclusivamente ao sector terciario, porque perde todo o sentido que ten o propio territorio, non? E incluso por aquilo que queren ir os visitantes a velo. Eu sempre digo que, claro, se conseguimos ter cabras, ovellas, vacas en Allariz, a xente vai sentir moito máis cómoda cando vai ao restaurante, non? Por aquilo da asociación de ideas. E, entre outras cosas, porque nos permite ter un territorio vivo, porque de tan tranquilo non vai a ser que nos morra, non? Aí tamén ese punto de equilibrio é importante conquerilo. Por lo demais, eu, Plácido, non discuto os datos que deches, eu digo o que aparece no PUC, e o outro é, efectivamente, xa dixen que se podía ampliar económicamente, e despois tamén é certo que ás veces os fondos, especialmente os europeos, a veces empregan mellor, e desgraciadamente ás veces o seu emprego é bastante mellorable a hora de xerar expectativas de futuro. Con isto, nada máis, é certo, absolutamente certo, que o problema demográfico non é única e exclusivamente o allá fora, non? Que sería centrarse nese punto concreto. É un tema especialmente dos territorios do interior de todo o noso país e algo que temos que moito por diante, e xa digo que plans e estudios sobran, o que temos que facer é poñer mecanismos para parar isto. E un dos mecanismos seguramente sería o tema da financiación municipal, e que se mete conmigo cada vez que vexo que unha gran cidade lle dá moitos máis fondos por habitante que a un pequeno concello. Eu obxectivamente non lle vexo como explicarlo aos meus veciños, non? Porque siguen pagando o mesmo IVA, o mesmo IRPF, que un señor me dá igual que da Coruña que de Madrid, e, sin embargo, o que recibe o seu concello é infinitamente menos. Que temos que dar menos servicios. Bueno, pois veña usted e explíquello. O sea, non mo diga a min, veña usted e explíquello ao meu veciño que lle vou a pagar a farola, ou que non lle vou a tapar o bache, ou que non vou a poñer ao seu dispor unhos servizos porque non teño que facelo, non? E por eso me dan menos diñeiro. Oiga, cando menos demos o mesmo, e despois a ver se luzco habilidades e son capaces de revertir esa situación de que se me marchen. Pero que se non xogo no mesmo campo de xogo xa é moi difícil. Pero bueno, isto xa se vai un pouco do Parque do Xurés. Nada máis, moitas grazas. Presidente. Prometí non intervenir, pero dado os datos que deu o señor Cachafeiro, véxome na obligación de corregir. Toca, vale, aquí se me perdí. Dende o ano 20 ao ano que estamos, pois o mundo evolucionou, e incluso no ano 20 eran inexactos, non?
Entón, por lle dicir o de Muiños, mire, Muiños conta neste momento con 166 plazas de albergues, en 3 albergues. Algún dos seus compañeiros coñecios perfectamente por haber estado ali, e usted está invitado a ir cando queira. 300 plazas nun camping. 8 habitacións na Rectoral de San Pedro, que está especialmente ben, non o digo eu, di todo o mundo, do Grupo A. 6 bungalós con 6 camas cada un. 2 vivendas para xóvenes, actualmente ocupadas, e temos en marcha outras 2 máis. 2 casas de turismo rural de iniciativa privada, unha de 5 habitacións e outra de 8. E apartamentos turísticos de carácter privado tamén en Mugueimes, capitaleado do Concello, con 8 apartamentos. Digo que desde o ano 20 hasta aquí hemos evolucionado, señor Cachafeiro, a Dios gracias e ao esforzo de moitos. Pois moitas gracias por a última aclaración. Bueno, se Rafa quere contestar pelos seus, porque xa, total, e que como non hai batallas, non pasa nada. Muchísimas gracias por los datos. Yo ya dije que eran del 2020, era un análisis que a mí me resultó muy interesante y os lo recomiendo a todos vosotros. Ojalá mejoráramos, y cuanto más mejor. Muchas gracias, señor Plácido. Bueno, nótase que estamos en Navidad e iso debe ser algo que influya para todo. Ai, perdón. Perdón, é verdad, tengo peche o propoñente. Simplemente para pechar, que, bueno, creo que todos os grupos políticos aquí interiorizamos o sentir da moción o aprobala, creo que todos máis ou menos co seu matiz estamos de acordo, e só espero de que a declaracións, neste caso da directora xeral, sean simplemente eso, unha declaracións, e que non as teñan interiorizadas. Fai 4 días diso, o Sureis funciona, vai a bo ritmo e por riba dos investimentos previstos nos planes de xestión. Eso non é verdade, eso temos que poñer encima da mesa. Moitas gracias. Moitas gracias tamén por a intervención final. Bueno, xa falamos todos, así que toca votar, non? E creo que tamén aquí tampouco hai problema. Así que, a favor. Vale, pois queda aprobada por unanimidade. Bueno, rematamos... Asuntos de urxencia non hai. Comunicacións da Presidencia tampouco. E rogos e preguntas. Chegaron 2 do BNG, preguntas. No, Eduardo, pero chegaron, a min comunicáramos estando aquí no pleno. Sí, a ver, se se aceptan as preguntas in voce, facemos 4 preguntas. Sí, facémolas. Bueno, a ver, teño que contestar primeiro as que me preguntou por escrito. Por escrito vamos a contestar por escrito porque eu teño que pedir a información. Chegaron aquí estando no pleno e non podo, non teño esa información. Entón contestará así no próximo día, conforme ao que prevé o reglamento de organización e funcionamento das corporacións locais, por escrito, vale? As dúas que me preguntaron. In voce, pois, se así contestar, fagas. Vale. Facemos as 4 preguntas igual, non sei cuáles están registradas. Ben, empezamos por a primeira. O pasado 9 de decembro aprobouse a Xenda 2030 da provincia de Ourense. Dito documento inclúe un plan de acción que implica unha serie de investimentos para a provincia. A pregunta é: tivos en conta a hora de elaborar os orzamentos da Diputación Provincial de Ourense as inversións sinaladas no plan de acción desta Xenda 2030 da provincia de Ourense? Xa é que me fixo por escrito. Sí, é que leo as 4 preguntas igual. Vale, pero entonces lle digo que xa vou contestar por escrito, vale, porque non teño agora os datos. Non hai problema. Vale. A seguinte pregunta: durante un tempo a esta parte, o crecemento de número de proxectos de infraestructuras de biogás en Ourense semellou aumentar significativamente. A pregunta é: que coñecemento ten a Diputación do desenvolvemento destes proxectos? Igual. Vale. Logo, seguinte pregunta. No pleno de outubro afirmábase ter aprobado un pago de millonario a Iberdrola, que a Diputación demandaría unha xuntanza con esta empresa e transmitiría o malestar desta institución, así como a procura dunha alternativa compensatoria o agravio de empregar os recursos da veciñanza de Ourense sin ningún tipo de contrapartida. Pregunta: que pasos se deron para organizar esta xuntanza entre a institución e a empresa e houve algún tipo de interlocución entre ambas entidades?
E, por último, conseguiuse algún tipo de acordo ca referida empresa. Nada, houbo contactos, pero non reunións formais. Moi ben. De todos modos, insisto, tamén lle contestaremos para dicirlle o día que os membros deste equipo efectivamente o mantuveron ca empresa. Vale, O sea, temos mantuveron especial reunións interés neste tipo de... informales, efectivamente, non era o que tal, porque para eso tamén convocaríamos ao resto dos grupos. Pero un Moi ben. primeiro achegamento. Vale. Cal é a situación, por último, cal é a situación da planta de transformación agraria de Paderne de Allariz? Se está contesto ya, se non me equivoco de cabeza. Vamos a ver, contestarelle por escrito, pero teño coñecemento directo. Estánse cos cursos, te remataron as obras e estánse cos cursos. Por certo, como ibo a acollida, os cursos de formación, como ibo a acollida, e eu que lle podo dicir que foi a información que me pasaron do INORDE e a información que a información que me pasou tamén o alcalde. Estánse efectivamente cos cursos de formación e xa digo, con moi boa acollida. No obstante, pois eso, tamén o detalle concreto lle daremos por escrito. Moi ben. Vale. Moitas grazas, nada máis. Vale, algunha cousa máis? Non. Bon Nadal. Bueno, é igual, non vamos agora. Como final, como derradeira sesión do ano, dentro da miña condición de presidente, que en primeiro lugar quero lle agradecer a todos os grupos, non solamente a xornada de hoxe, que é unha xornada que podes enmarcar dentro de uns tempos dentro de unhas datas de maior tranquilidade, pero creo que non é moi diferente da que por sorte vivimos durante prácticamente todo o ano, e salvo cuestións puntuais e desde a lóxica discrepancia ideolóxica, pero sempre que con absoluto respeto ás formas da educación se mantivo durante todo o ano igual que durante todo este tempo. Por tanto, eu desde logo quero agradecer que o tono, cada un evidentemente defende os seus intereses políticos, as súas ideas e defende obviamente as súas posturas, pero creo que se poden defender exactamente con educación e con respeto a todos os demais. Eu rogaría ou me gustaría, dende logo por a miña parte, creo que por a do grupo, e creo que falarei por todo, abogamos porque este tono se manteña así e esta casa non sexa un lugar onde veñamos a confrontar de maneira estrambótica ou de maneira rara, non? Veñamos a diferenciar, evidentemente, a defender os intereses que cada un nos xa me xo risas, non estou citando a nadie, eu simplemente estou defendendo o noso, esta casa. Entonces, porque aquí hai moito mal pensado. Entonces, eu simplemente digo na parte que me toca que é un debate que a veces é arduo, é complexo, pero desde logo sempre un ten garantido que as intervencións van ser escoitadas e respostadas con respeto, que é que é moi importante dentro da discrepancia que cada un temos e témola seguro e a veces, pois, circunstancias. E logo tamén quero agradecer a todos vostedes, permítanme que fale en primeira persoa, pois agradecerlles tamén públicamente o respeto que tuveron comigo e ca miña familia por o falecemento da miña nai. Creo que debe ser tamén un reconhecemento público a toda a sociedade, pero neste caso, sobre todo a vostedes, que foron compañeros de corporación, e eu agradezco moitísimo de todo o corazón. Nada máis, solamente beso. E por último, evidentemente, como toca, pois desexarlles felices festas, e que se porten ben os reis, e que veña ya en xaneiro e que nos veremos outra vez, vale? Moi bo día a todos, e remata o 24.